Vamos a empezar la tercera mesa redonda de la jornada. Bueno, en principio me quiero presentar. Soy Alberto Rojo, soy profesor de ordenación de montes y otras cosas en la Escuela Politécnica Superior de la Universidad de Santiago de Compostela, aquí en Lugo. Y bueno, lo primero que quiero hacer también es agradecer a la Diputación la organización de esta jornada, a los órganos de participación y de dirección de la Reserva de la Biosfera. Creo que está siendo una jornada muy interesante, con todos los puntos de vista y espero que sigamos en el buen entendimiento y que lleguemos a unas conclusiones que sean aceptables para todo el mundo. Bueno, esta tarde tenemos 5 de los 6 participantes que estaban previstos porque finalmente el representante del Departamento de Conservación de la Naturaleza y Florestas del norte de Portugal no ha podido venir, no ha podido venir nadie. Y entonces los participantes que hay en esta mesa pues son, y los cito por el orden de intervención, don José Manuel Iglesias Espiño, que es presidente de la Comunidad de Montes Vecinais en Mancomún de Carballo, Friol. A mi derecha, que a la izquierda, Daniel Villapol Balea, que es, viene como vogal da Xunta Directiva da Asociación de Empresarios da Primeira Transformación de Madeira de Lugo. A mi derecha, Ramón Raimunde Noreña, presidente de la Asociación de Productores de Madeira de Galicia, Promagal, ya se presentó por la mañana también en alguna intervención. Más a la izquierda está don José Manuel Reguera Pereira, presidente de la Asociación dos Productores dos Montes de Castroverde y da Comunidad de Montes de Mirandela. Y, finalmente, está doña María Concepción Blanco Montecelos, como representante da Asociación de Mulleres Rurais Fonte da Sonza. Bueno, vamos a tener intervenciones de 10 minutos, que pido a los participantes. Simplemente, antes de que empiecen, pues una breve recapitulación de lo que hemos oído por la mañana. Creo que, en general, casi nadie está de acuerdo con el famoso decreto, por un lado o por otro. Todo el mundo está más o menos de acuerdo en que el mero cumplimiento de la ley ya sería una limitación importante a esas plantaciones, y nos han puesto algún ejemplo interesante para la provincia de Lugo. También se ha hablado mucho de la necesidad de una planificación participativa mediante las figuras que ya existen, que son los PORF, los Planes de Ordenación de Recursos Forestales, que son preceptivos realizarlos y que la Xunta de Galicia, además, estableció los distritos forestales como el territorio para el cual debería hacer un POR, o sea que debería haber 19 PORF en toda Galicia. Y luego, bueno, pues también se ha hablado de intentar fomentar otros usos distintos del monte, del medio rural, como la Administración debería fomentar pues, mercados para esos nuevos productos. Y muy brevemente se ha hablado también, por ejemplo, de certificación, es una posibilidad interesante también ante la necesidad de que quien quiera estar certificado tiene que cumplir estrictamente la ley. Y concretamente en el sistema FSC, además, debe reservarse un porcentaje del territorio certificado para el fomento de las especies autóctonas. Y bueno, se han hablado muchas cosas, ha habido opiniones muy diversas, pero vamos, creo, me permitís que este sea un poco el resumen. Vamos a completar entonces esta tarde la mesa redonda que se llama Propuestas de futuro para la gestión. Ahora mismo tenemos la situación que tenemos. Hay un crecimiento de las plantaciones de eucalipto que hay que gestionar de alguna manera. Hay algunas plantaciones, hay una parte de esas plantaciones, podríamos decir, entre comillas, que son legales y otras que son ilegales, ¿no? Nos hablaban esta mañana de a lo mejor una cifra cercana hasta 30.000 hectáreas. Se hacía una propuesta de una amnistía durante un tiempo, para que los propietarios pudieran levantar esas plantaciones sin ser sancionados. Bueno, son cuestiones interesantes que pueden entrar en el debate y espero que los participantes pues nos planteen más
más posibilidades para la gestión de estas plantaciones. Bueno, sin más dilación, pues le doy la palabra entonces a José Manuel Iglesias Espiño, que es presidente de la Comunidad de Montes Vecinais en Mano Común de Carballo, en Friol. José Manuel. Bueno, pois, bueno, vos a contar un pouquiño, bueno, a xestión que levamos a cabo na Comunidade de Montes de Carballo, bueno, un pouquiño para explicar tamén as ideas ou propostas que bueno, que da miña parte pois serían coherentes. Bueno, antes de nada, dar gracias á Diputación, bueno, pola invitación a esta xornada. Bueno, como só teño 10 minutos, pois evidentemente vou a ser breve. Bueno, vou pasar un pouquiño por encima. Bueno, digamos que todo o que podría falarse, pues bueno, vou pasar un pouquiño por encima. Eso sí, cando empezamos, cando entramos na comunidade, o que nos plantexamos de principio foi pois ver que tiñamos no monte, que posibilidades había e que é o que podíamos facer ou mellorar. Nos o monte, que bueno, non sei se ao mellor encaixa moito no tipo de discusión que se vai levar a cabo hoxe, porque bueno, somos unha entidade que temos unha superficie amplia, que en parte pois, xa estaba plantada, xa viña determinada con tipo de especies, co cal pois, seguimos, non? Tiñamos e temos un monte que principalmente é produtor de pino, das 3 especies de pino. Entonces, un pouquiño queríamos reforzar ese tipo de produción e ver outras posibilidades, como eran o uso silvopastoral, o social e o recreativo e o micolóxico. O primeiro que foi, evidentemente, como tiñamos un uso principalmente produtor de madeira, pois era, evidentemente, poñer ao día esas actuacións que, bueno, que ao mellor estaban pendentes. Bueno, un paso previo foi a cancelación co convenio ca administración, pois víamos que, bueno, podíamos mellorar bastante esa xestión. Entón, o primeiro que fixemos, pois, eso, proxecto de ordenación, poñelo ao día, unha vez posto ao día bueno, concretado outras iniciativas, pois decidimos certificar o monte pola línea FSC. Bueno, actualmente tamén pola PEP, estamos certificados polas dúas líneas. Bueno, eso respecto ao uso de madeira, eso, o sea, poñelo en orden, ordenalo, o feito de cancelar o convenio ca administración e de pasarnos a xestionar o monte, pois eso dábanos, digamos que, fluidez a hora de organizar ou de propoñer novas propostas. Quero dicir, pois, se nós controlamos as cortas que se van a facer, controlamos os ingresos. Se controlamos os ingresos, podemos controlar que tipo de actividades vamos a facer, porque sabemos o que temos e sabemos o que podemos facer. Unha das primeiras iniciativas foi valorizar o monte desde un punto de vista silvopastoral. Empezamos co tema do cabalo de pura raza galega. Parecíanos moi doado levar a cabo esta xestión, xa que o cabalo pois, sobrevive do que ten no monte. Entonces, bueno, só pasaba por ter un cierre, que no noso caso, pois, temos dividido en 3 unidades, e, bueno, un pouquiño a facilidade que ten o manexo do cabalo e a posibilidade de ter outras plantacións novas. Entón, aquí é onde radica a importancia do cabalo, que é que nos mesmos inicios da plantación, pois, o cabalo pois, está axudando a manter o mato, a erva, a un certo nivel, non? Entón, isto tamén implica que, bueno, polo menos un desbroce que terías que facer, pois, xa che limita, non? Polo menos un desbroce, pois, non o terías que facer. Digamos que é un valor indirecto o feito de ter os cabalos. Evidentemente, alrededor do cabalo fixemos moita actividade social, porque por si o cabalo, pois, desgraciadamente, ten un valor de mercado moi pequeno, non nos reporta pois, uns ingresos quizás suficientes para manter este tipo de actividade. Entón, bueno, fixemos varias actividades en torno ao cabalo, non? Pasou por cursos, concursos morfolóxicos, talleres, bueno, e a principal que foi a rapa das bestas, non? Que foi a que máis chamou a atención,
dado que na zona pois, non había ningunha, pois foi algo que tuvo moitísima repercusión e sí que tendo moita repercusión e que un pouco sirve para valorizar este tipo de cabalo. Nós traballamos en exclusiva con cabalo de pura raza galega. Entonces, bueno, digamos que este componente social, digamos que é o que mantén en vivo este proxecto, non? Bueno, non me entreteño máis. Xa despois víamos tamén un potencial micolóxico, xa o tiñamos, o que decidimos, o que temos hasta o momento, pois é, bueno, nese momento decidimos certificarlo en ecolóxico, polo CRAEGA, un pouquinho para darlle valor a ese produto, e despois o paso seguinte pois, foi acoutar o monte, de forma que restringimos o aproveitamento das setas a aquelas persoas que son comuneiras, pero tamén permitimos que se alguén da fora está na comunidade quere recoller setas, pois simplemente non nos ten que pedir, facilitamos unha tarxeta e con o pago dunha pequena cuota pois pode recoller setas no monte, sempre cando cumpla pois as pautas de recollida que están establecidas. Vale, bueno, non me vou parar máis. Con respecto, bueno, vamos contando así, ano a ano fomos implementando ou buscando novas alternativas. En 2014 pois, propuxemos facer un aproveitamento apícola. Bueno, un pouquinho a idea era eso, estálos de forma experimental, pero bueno, resultou bastante ben e bueno, hoxe en día pues, casi temos unhas 40 colmenas, pero bueno, a idea é pues, chegar a un nivel de 80 ou 100 colmenas, de forma que, bueno, se compensa un pouquinho o traballo que conleva bueno, realizar a explotación pues, cos ingresos que se poden obter da venta de mel. Ahora mismo pues, estamos envasando mel, temos etiqueta propia, bueno, digamos que é un produto máis do monte que non había e que representa pues, ingresos. Despois, bueno, apareceu tamén a oportunidade de facer unha explotación de porco celta, que lo vamos a cabo no 2015. Bueno, basicamente eso, tratábase bueno, dun proxecto un poquinho innovador onde se trata de aproveitar o matorral que hai no monte para, bueno, para evidentemente crear carne de calidad. A base é o porco celta, é un porco que se adapta moi ben ao monte polas súas características de un porco andador. Bueno, a verdade é que come absolutamente todo, desde silvas, xestas, hasta o toxo que non é o toxo menor este, pois tamén o come. A verdade é que arrasa con todo. De feito, nós cada ano pues creamos uns 100 porcos e cada ano temos que lle dispoñer de 20 hectáreas novas. Facéis un cierre novo, pues, de ano a ano pues, casi chegan a comer todo o que teñen no monte. Bueno, tampouco vou a parar moito máis, porque, bueno, en 2016 decidimos iniciar un aproveitamento de resina, foi experimental, foi o ano pasado. Bueno, parecíanos moi interesante porque significaba poñer en valor o piñeiro, sobre todo o piñeiro do país, que casi nin se planta, o que hai é moi bello, realmente estáse cortando, e bueno, este é un aproveitamento que nos parecía moi interesante, pues, porque permite revalorizar o piñeiro en sí, que, bueno, hasta ahora ten aproveitamento basicamente de madeira, evidentemente tamén micolóxico, aínda que sea un pouco daquela maneira ou moi pouco reorganizado, pero bueno, xuntando todos estes valores, pues, para o noso piñeiro a nosa produción principal representa un valor importante. Xa non a mellor porque teñamos un rendemento mellor ou peor que outras especies, senón porque representa que a xente vai ao monte, para aproveitar as setas, a xente vai ao monte para aproveitar a resina. Ao final, o feito de que a xente este no monte é a mellor forma de xestión, é a mellor forma de que non ardan os montes. Se a xente ve iso como algo de valor, non vai deixar ou vai se preocupar de que non arda, e aparte deso que si se levan a cabo este tipo de actividades, o que estás provocando é que casi continuamente este xente no monte, que ao final precisamente é a que evita ou a que posibilita que non haxe incendios forestais. Aparte de que xa hai que levar unhas labores propias, no caso da resina, como é a limpieza do piñeiral, que dificulta moito que un incendio se propague. Vale, creo que xa acabei
Iniciativas, xa centrarnos un poquinho máis en terras do Miño e un poquinho do que se ven a falar aquí, que é o de eucaliptos. E, desde o meu punto de vista, evidentemente, o Monte Veciñal é unha entidade que sí, que ten unha superficie suficiente como para que existan distintos tipos de especies e que se poden levar a cabo distintos tipos de proxectos, non? Claro, o tema do eucalipto, sí ou non sei se é a cuestión. Ahora mesmo creo que hai que buscar, evidentemente, outras alternativas, non só o eucalipto. O tema do decreto, dudo que realmente contribuya a que non se expande o eucalipto. Eu creo que, xa que se fala tanto de xestión, de unidades de xestión, creo que realmente se debera condicionar a plantación de eucalipto a que existisen unidades de xestión. Me explico. Claro, se todos a nivel particular temos unha hectárea media, plantamos, evidentemente vamos a plantar aquilo que nos resulte máis económicamente viable, que é, sin duda, a plantación de eucalipto. E máis... 2 minutos, vale. Acabo non creo. Nada, eso que dicía, que evidentemente para un propietario particular en sí mismo é lógico que se decida plantar eucalipto e sustituir o pino que ten polo eucalipto, desde ese punto de vista económico. Realmente se fomentasen de verdade as unidades de xestión, que ben poden ser a sóforo, ben poden ser outro tipo de unidades, donde xuntemos a superficie suficiente para xestionar eso en conxunto, eso nos pode levar a que non teñamos que ter ou non nese espacio non só unha especie, incluso condicionaría esas unidades de xestión a que espacios como son propios dos ríos, pues evidentemente aí non pinta nada o eucalipto, ou zonas que son propias para especies de produción de froito. Entonces, digo, unidades de xestión onde se condicione o eucalipto a un porcentaxe de superficie, donde se aproveiten non só esa especie, senón que sea obligado a aproveitar outro tipo de especies, un pouco encamiñando ao que é a certificación forestal. Non é lógico que nunha unidade de xestión pues teñamos unha sola especie. Non é lógico nin realmente non é racional, nin é optimizar a produción, polo menos a largo prazo. Pode que a corto, sí, económicamente sea o máis viable, pero a largo prazo, e na produción forestal sempre temos que falar a largo prazo, sempre hai que buscar un poquinho valorizar, como mínimo a nivel de especies, o que é as plantacións. Despois, se temos unidades de xestión algo grandes, poden xurdir outras iniciativas, como no noso caso é a de Monte Veciñal, que o feito de ter unha superficie grande en diferentes especies posibilita que se leven a cabo diferentes proxectos, non? Sempre vai depender un pouquiño das características do monte. Pero claro, se realmente non enfocamos a xestión forestal desta maneira, dificilmente poderamos falar de multifuncionalidade, diversificación, racionalización, aproveitamento sostible. Eso non o vexo a nivel de plantacións particulares. Eu creo que deberíase, pero, bueno, é unha idea, un punto de vista, é complexo, pero quizá se pretendemos que non se expanda o eucalipto ou que se faga unha xestión sustentable do eucalipto, deberá só ser posible facela a nivel de unidades de xestión un pouco, unha entidade suficiente, desde que se canalicen desde un punto de vista sostible ambiental, económico e social. Eu creo que xa acabei o tempo e acabei. A continuación doy la palabra a don Daniel Villapol Balea, que es industrial y vocal de la Xunta Directiva da Asociación de Empresarios da Primeira Transformación da Madeira de Lugo. Boas tardes a todos. Vamos a ver se non nos dormimos agora despois de comer, pero vamos a intentalo. Primeiro, agradecer á Diputación estas xornadas que poden ser un pouco clarificadoras, nas cuales efectivamente vemos moi diferentes puntos de vista referente ao célebre árbol que está sendo xa célebre, e entonces vamos a intentar dar unha opinión tamén como industriales. Eu veño en representación
da Asociación Provincial de Rematantes e Aserradeiros de Lugo, que nela tamén, efectivamente, hai máis industriales de todo Galicia. Pasamos de 240 afiliados ahora mismo. Que facemos nosoutros? É que, lógicamente, o conocimiento do tema forestal para nosotros é fundamental, porque os rematantes, ou os que solimos dicir os maderistas, iniciamos facendo a xestión da explotación forestal ou do aproveitamento forestal, xa empezando polo tema da certificación ou colaborando coa certificación que é propia dos propietarios, e despois a tala, bueno, primeiro a compra desa materia prima, logo a tala, o derramado, o troceado, o apilado, o descortezado en moitos casos, desembosque e, posteriormente, transporte e comercialización dese produto. Eses son os traballos fundamentales do rematante, como industrial que fai a gestión do aproveitamento forestal. A partir dali hai as industrias transformadoras de todo tipo da madeira. Están dentro desta asociación pois aserradeiros, están fábricas de peles, están fábricas de tableiros, están celulosas, etc. Entonces, todas estas fábricas de primeira transformación fundamentalmente, pois son industriales tamén, que parte deles tamén fan o tema de rematante. Explico un pouco isto porque é fundamental para ver a nosa postura, desde a nosa postura, como vemos o dilema do eucalipto. Todas estas fábricas consumen distintas madeiras, e moitas delas distintas dentro de esas madeiras, pois madeiras de máis calidad, madeiras de menos calidad, madeiras de especies diferentes, que conllevan que aproveitemos en Galicia prácticamente todo o que se produce de madeira en Galicia, que é aproximadamente o 50% do que se produce en España. Desde o noso punto de vista, como industriales, creo que temos que pronunciarnos a favor de calquera especie que a industria demande e que o seu aproveitamento sea económicamente rendible e que sea sostible. Esta é a nosa visión do tema de adquirir madeira e de gestión nosa propia, como industriales. Eu recordo a época en que no meu pueblo casi non había madeira, e había pequenas especies de madeira, ou pequenas cantidades de madeira, e de distintas especies. E aquilo aproveitábase, a que había. Pasou a plantarse moito pino, e aquilo aproveitábase. Pasou a cambiar o 80% de eucalipto, e aquilo estás aproveitando. Si é ben certo que cambiou o tema económico con relación á madeira. A madeira, desde o punto de vista de valor con relación ao poder adquisitivo, vale moito menos que valía, como casi todos os produtos. Pero realmente estáse sacando realmente unha rentabilidade multiplicada igual por 4 ou por 5 do que naquela época se sacaba do mesmo tipo de madeira. Por qué? Porque se plantou árboles que tenen un rendimiento moi superior, un crecimiento moi superior,
é que realmente ao propietario lle saca unha rentabilidade moito máis grande. Esta é a pura realidade daquela zona. Aquela zona non está, o meu municipio que Trabada non está dentro da terra do Miño, pero está noutra, que é a do Eo. O sea que, máis ou menos, reserva é similar a todos os efectos. Entonces, esta postura da industria creo que é acorde co que realmente conlleva a propiedade forestal de Galicia. A propiedade forestal de Galicia está en moitas maus. Casi todos somos propietarios. Os industriales tamén. E realmente é unha propiedade privada. E creo que a temos que interpretar como tal. Eu oín a mañá decir algunha cousa como que eu non podo facer unha casa en calquer sitio. Estou de acordo que non podo facer unha casa en calquer sitio. Pero o agricultor pode plantar millo. E esta é unha plantación, non é unha edificación. Non estamos falando de esas limitacións de unha edificación. Estamos falando, simple e llanamente, de un cultivo. Tampouco podemos comparar co bosque nativo. Estamos, na maioría dos casos, son cultivos de propiedades que lle están sacando un rendimiento económico e que realmente tenen que buscar ese rendimiento económico. Con eso non quero justificar que teña que ser nin o 100%, nin o 80% eucalipto desde o punto de vista de eso. Para eso xa hai unhas limitacións claras e concretas. Pero a propiedade privada creo que debe ter tamén unha capacidade de decisión o propietario. Nosotros, como industriales, tamén vivimos no rural e me gustaría tamén incidir un pouco, porque sempre estamos falando do árbol, pero realmente moitas das veces non conocemos as ventaxas e os inconvenientes que pode ter o eucalipto. Entón, me gustaría falar do eucalipto, en principio, diferenciando glóbulos. O glóbulos do nítens desde o punto de vista de madeira. É, hoy, en Galicia, casi único que se lle está sacando chapa. Se lle sacaba o pino pináster, ao final deixouse, porque non era competitiva. Se lle saca algo o castaño, pero en ese aspecto, por falta posiblemente de castaño, casi non existe tampouco. Pero sí ten unha aplicación como chapa importantísima, e veréis nos grandes coches de lujo, precisamente nos barcos e en viviendas importantes, tamén de lujo, moitas delas, o eucalipto glóbulos. A nivel de aserradeiro, pois faise todo tipo de produto con el. Desde vigas, tarimas, decking, decoración, escaleiras, barcos, bateas, nasas, puentes, mangos, etc., etc. Unha aplicación importantísima a todos os efectos. Como laminado, a maiores, pois todo tipo de ventanales, ventanas, galerías, puertas, e mellora, lógicamente, para todo tipo de madeira de aplicación en carpintería. É como puntal, pois a pasta, o tableiro, os peles, aunque estes limitados, biomasa, puntal de obra, de mina, para consolidación de suelo, pastacas, etc. Quero dicir que se aproveita a totalidade do árbol en glóbulos e ten unhas aplicacións importantísimas, algunhas con valor añadido. Só me faltan 2 minutos, pois faltan algo máis. Pero ten a maiores outras cousas tamén. Eu non encontrei naide que pasando por debaixo dun eucaliptal diga que non o le ven. Eu a naide escuitei tampouco decir esta mel porque é de eucalipto non a quero. Para tratar co tema dos catarros, pois non usan outro árbol máis que o eucalipto. Jabones, perfumes, medicamentos, etc.
E despois ten as generalistas como outro árbol calquera. Da sombra, pode gustar ou non. A mí pode me gustar máis un castaño, un carballo ou un eucalipto. Pero tamén hai outra cousa que se dice moitas veces, é que é todo o contrario. É un dos árboles que deixa crecer máis o sotobosque referente a outros moitos. Debaixo dun eucalipto veréis sempre que hai realmente ou ben pasto, ou ben silvas, ou ben pequenos arbustos, etc., etc. E igual baixo outros non. Todas esas son ventaxas reales. Eu que teño ambas, teño castaños, teño carballos, teño eucaliptos e teño pinos, podo opinar na realidade de todos estes temas. E sei que é así. E teño ali para poder velos, quen queira visitalos, desde ese punto de vista. Quero dar estas opinións un pouco porque a veces falamos sí, no, pero eso. Pero tampouco escuitei a naide que ven visitar a costa e dicirme non vou á costa de Lugo porque está toda chea de eucaliptos. Pois resulta que non. Naide deixa de vir a Viveiro porque este de eucaliptos. Pero, a pesar de eso, eu tamén son partidario de que o noso lema é facer sostenible o mundo rural, mantendo a biodiversidade, que é fundamental, pero sin demonizar ningunha especie. Eu estou de acordo en que hai que romper a continuidade, estou de acordo coa lei 12, que efectivamente condiciona totalmente o tema xa da plantación de eucalipto a todos os efectos, e que se debe, efectivamente, cumprir toda esa lei e que isto non debe condicionar de que, efectivamente, haxa que plantar só o eucalipto. Non estou de acordo, comprendo que necesitamos a biodiversidade, necesitamos os árboles de frondosas, etc. Non podo deixar de dicir tres cousas porque son propias, efectivamente, do título da ponencia. Cales son as nosas propostas, precisamente, que nos pide o programa? Que o propietario sepa identificar al identificar su parcela, lo que puede y no puede cultivar y gestionar en ella. Quiero decir, hoy en día creo que deberíamos estar capacitados para que o propietario sepa o que ten que facer e o que pode facer na súa parcela. E realmente, de acordo con todos os condicionantes que ten un problema añadido moi grave, que ten unha serie de intervencións que non é capaz moitas veces nin eso. O aproveitamento forestal debe estar regulado, pero non intervenido, por noso ben. É imprescindible gestionar as masas viables que sean mecanizables. Decía o meu compañeiro, las superficies menores de 5 hectáreas non tienen viabilidade. Eu son partidario, efectivamente. O lógico é que consigamos superficies suficientes, que poden ser dun propietario ou de varios propietarios. Estamos nun entorno dunha terra moi cara, da máis cara a nivel forestal posiblemente de casi todo o mundo. E solamente seremos competitivos con productividade, calidade e gestión. A industria necesita ter asegurado o suministro dunha materia prima que sea uniforme, de calidade e a un precio competitivo. As vías de saca e as carreteras propiedade das distintas administracións, estamos nun sitio importante para dicir isto, locales, provinciales, regionales e nacionales, tenen que adaptarse ás exigencias dos aproveitamentos competitivos, aptos para a maquinaria internacionalmente reconocida, que se poidan usar sin condicións, sin permisos e sin fianzas, nas mesmas condicións que calquer outro produto do rural, sin sufrir discriminaciones negativas nin costes añadidos. E pedimos unha administración eficiente, ágil,
con unha interpretación uniforme, rigurosa, pero facilitadora e con conocimiento da realidade da nosa terra e das especies e as peculiaridades que la ten. Moitas gracias. Perdón. Muchas gracias. Damos paso ahora a don Ramón Raimunde Noreña, que es presidente de Promagal, que es la Asociación de Productores de Madeira de Galicia. Moi ben, boa tarde. Eu creo que vou ser políticamente incorrecto, pero económicamente irrebatible en algunhas das cousas que vamos a comentar, non? En primeiro lugar, despois vou a decir que teño aquí escrito e me vou a finxir aquí a esas propostas de futuro, quería facer unhas reflexións con respecto a algo do que se falou pola mañá. Para min, aí estamos caendo nun falso debate, porque todo é monte, dentro desas 2 millóns de hectáreas, pero habería que distinguir moi ben o que son plantacións industriais do que é un parque natural. Para que queremos o monte, non? Porque, senón, van a ser 2 argumentos sempre encontrados. Para min, eso é un falso debate. Eu non vou falar das terras do Miño, voume a finxir a Mariña e a Ortegal, que é o que coñezo. É onde se teñen desenvolto as nosas asociacións locais, as PROMAS, as asociacións de produtores de madeira. Outras persoas vos falarán, como Reguera de Castroverde, das circunstancias que aquí teñen, non? Eu, en iso, de momento, creo que non debía intervir. Teremos unha opinión, pero serán eles o que terán que defender. Tamén, por outra parte, teño que ser consciente de que non falo no nome propio, senón como a voz dos que non teñen voz, millares de produtores asociados e non asociados, que confían en que defendamos o mellor que podamos os seus intereses, non? E como podedes imaginar, na Mariña e no Ortegal, eses intereses están moi ligados ao eucalipto. Aquí tamén, entre o público, a min, aparte de que hai máis enxeñeiros de montes por metro cuadrado que en ninguna parte, pois vexo que tamén haberá estudantes de enxeñería de montes ou xente moi xoven, que é moi importante tamén ese relevo xeracional, que posiblemente lles dé traballo algún día. Pero vailles dar traballo se isto é económicamente rendível. Si plantamos algo que nos dicen que é moi bon e moi bonito, pero que non vai ter mercado e que temos que esperar 60 anos por el, teñen que irse buscando traballo por outros lugares que teñan outro tipo de florestas, non? A parte desta introdución xeral, eu quería ir ao caso e explicarvos un pouco como comenzaron a funcionar na Mariña e no Ortegal estas asociacións que representamos, non? Foronse facendo unha en cada concello, desde Ribadeo até Ferrol, en total cerca de 30. O que pasa que non hai que facer falsa publicidade, dicer a verdade, e non todas funcionan igual. Algúnas teñen 1000 socios, pero hai outros que teñen 30. Algúnas teñen directivos moi implicados, outras teñen directivos totalmente pasotas e moi maiores, non? É moi desigual, é moi desigual. E temos, despois de 10 anos, porque iso creáronse no ano 2006, temos que recoñecer que non saíron todo o ben que se esperaba delas ou as esperanzas que tiñamos posto nelas por moi diversas causas. Por exemplo, non só a causa do minifundio e de que os socios son moi maiores, senón tamén que a veces os donos están ausentes, aínda que discrepo de algo que se dixo pola mañá, que se deixou colar, de que 9 de cada 10 propietarios de monte viven nas cidades. Non, que va. Eu vivo nunha aldea e ali prácticamente todas as casas teñen monte e os montes da nosa aldea son casi todos de xente que vive ali.
ou polo menos que teñen parentes na parroquia, non? Parentes que viven ali agora. Tamén houve outros factores como unha desinformación desinteresada, o individualismo, ese individualismo que parece unha maldición medieval xa desde os irmandiños, non? A división tamén fomentada polos compradores, o localismo chovinista, porque hai enfrentamentos entre concellos, a publicidade falsa, os prezos baixos que fan que os socios non podan encontrar un mercado. Houbo moitos problemas e o primeiro que teríamos que facer é comenzar de novo, de maneira distinta e buscar unha solución para que as agrupacións de propietarios funcionen. Tamén, nisto sería moi importante que tamén axudara a administración, se a houbera, non? En este caso. Porque dixose aquí innumerables veces que a administración de Montes da Xunta o mínimo que se podía decir dela sendo moi xeneroso é que é pouco eficaz. É dicir, promulga prohibicións, leis, decretos, pero despois non nos executa, non nos fai cumprir. Entón, pois é como se non nos houbera, non? Ben, non vou entrar no detalle de como foi a historia destas asociacións, que xa digo que é moi diversa, a min tocoume a de Foz, pero hai unha en Ribadeo, outra en Barreiros, outra en Trabada, outra en Cervo, en cada un dos concellos até Ferrol, non? Que, como sabedes, é unha zona extraordinariamente productiva. Canto de productiva. O cuarto inventario forestal non é fiable tampouco. O catastro xa non digamos, pero o cuarto inventario forestal non é fiable. Hai concellos como no que eu vivo, outro lado en Foz onde eu nacín, que estou seguro de que pode haber 4.000 hectáreas listas ou moi próximas para cortar, con unha produción de 300 toneladas por cada 15 anos, eso sube arriba do 1.000.000 de toneladas en cada un dos concellos, e xa sabedes que o valor é 30 euros de media a tonelada, e xa vos dades conta que cantidades astronómicas se derivan de aí, repartida entre máis de 500 veciños en cada un dos concellos, eso desde logo, non? Ben, iso é algo que está por estudar e que precisamos que unha escola de enxeñeiro de montes, como aquella aquí en Lugo, da Universidade de Santiago, estuden parcelas, fagan estudos, coñezan cal é a existencia para que coñezamos de que partimos, non? Eso sería moi importante. En canto as observacións de tipo xeral para a futura xestión destes montes, eu xa digo que hai unhas cuantas propostas que eu vos vou a ler para cinxirme a isto, que xa dixemos moitas veces, non? Tiña aquí como 10 puntos básicos, que poden ser máis, pero que vos vou a ler. O primeiro é vender a madeira por tonelada. Estou me referir a madeiras de crecimento rápido, a madeiras rendíveis, a madeiras que producimos en plantacións industriais. O dos parques e xardíns, vamos a deixalo para outros. Estamos falando de plantacións industriais. Vender por tonelada a un precio conveniente, con un contrato modelo e con garantías. Deixar a biomasa dos restos de corta e do desbroce no monte. Hai empresas que as levan gratuitamente, pero hai que deixalas no monte tamén adubar. Terceiro, unha silvicultura mecanizada, avanzada e contrastada con investigación. Cuarto, escolla de especies idóneas para cada tipo de monte e o seu mercado. A 20 anos temos que predecir que vai pasar dentro de 20 anos. Que non nos pase como co piñeiro, por exemplo. Quinto, aproveitar sinerxías de investigación e xenética en procesos industriais futuros. Sexto, participación dos produtores en órganos de decisión políticos e económicos, porque eu son dos que opina que os que teñen o monte e o traballan son os que teñen que estar tamén nos órganos de decisión. Sétimo, manter unha información e unha formación tamén fluida e eficaz aos produtores asociados e aos colindantes e veciños.
Octavo, procura de mercados externos con oferta clara superando a situación actual. De eso comentarei algo tamén. Noveno, proporcionar aos produtores asociados servizos forestais e técnicos, pero do noso tempo. E décimo, abrir mercados da madeira diferentes dos existentes. Aclararei brevísimamente no pouco tempo que me queda por que digo isto. Todo isto anterior que acabo de dicir, estes 10 puntos, só é posible se os produtores, os silvicultores das diversas madeiras actúan unidos colectivamente en asociacións. Chámense promas, as famosas de produtores de madeira, chámense a Asociación Forestal de Galicia, a que, por exemplo, eu tamén pertenzo, organizacións sindicais, sociedades, SAT, chámense como se queiran, pero agrupados colectivamente. Estas asociacións, en xeral, foron neutralizadas e minimizadas polo mercado e tamén polos axentes intermediarios, especuladores, e non funcionaron debidamente, como se esperaba, como vos dixen antes. Vale. En canto a observacións xerais para esa futura xestión dos montes, eu diría que, finalmente, para o eucalipto, para este eucalipto nitens que eu traigo aquí, en un cepellón, isto é unha planta con mellora xenética, costa 20 céntimos para os asociados, 25 para os non asociados, e poñémola en un furadiño ben feito, poñemos de abono agroblén, esperamos 15 anos e obtemos un magnífico árbol de 1 tonelada que vale 26 euros. Se multiplicamos por los 1000 que ten a hectárea, xa nos podemos dar unha idea de que por eso é a única razón poderosa de por que plantamos eucalipto. Tamén nos gustan as outras árboles, pero a razón é unha razón económica de produción industrial. Cando haxa unha fábrica que consuma nítens, ou varias fábricas, porque poden consumir tamén aglomerado, serra e outras cousas, hai que ter cuidado que non baixen os precios. No mercado futuro, o máis importante é a ubicación das fábricas, porque o transporte é moi importante para o precio final. Ten que estar a fábrica ubicada en un sitio céntrico e importante. Ten en conta que desde a Mariña costa 8 euros leválo a Navia, pero que costa 24 leválo a Hernani. O precio é moi determinante. E dada a súa proximidade e unha tecnoloxía similar nas súas fábricas, para o noso eucalipto da Mariña e de Ortegal, o mercado máis interesante é Portugal, especialmente por mar, desde portos grandes, o día que se poda abrir ese porto de Morás, porque na provincia de Lugo, dóeme como lugués dicirlo, non temos autoridade portuaria, nin temos ningún porto grande. A min dóeme especialmente porque nunha época da miña vida tamén fui un marino. Digo vos nada máis que unha cousa, eso que aparece nos artigos, por exemplo, publicados en El Progreso, xornal co que eu levo lendo e colaborando desde hai moitos anos. Nesta última semana houve un especial do sector forestal. Pura publicidade empresarial. Pura publicidade. Que me perdonen algúns dos presentes que poden verse afectados. É dicir, tú pagas o anuncio, despois mandas o artigo, é unha pura publicidade empresarial. Con iso non vamos solucionar nada do sector. O que paga, manda. Cuidamos su monte. Cuidamos su monte, verdad que o viron por aí. Por tanto, non temos por que preocuparnos, porque xa hai unha empresa extremadamente xenerosa que, ademais, hasta solta avispiñas para combatir o bonitero. Non? É dicir, que estamos como queremos, como vedes. Non, temos que ser serios. E, a donde vou para terminar, é que nos temos que organizar, que só nos vai ficar a loita social dos silvicultores. E digo loita social, defensa dos nosos intereses, por nós mesmos. Non podemos esperar nada, nin da Xunta, nin da industria, señores. E digo claramente, eso da cadea monte-industria. Miren, é un invento. Cadea si a hai, pero é unha cadea para aprendernos. Unha cadea para tirar por nós, porque na cadea hai uns eslabóns moi débiles que sempre rompen. E saben quen son? Os 500.000 produtores destas plantiñas de eucalipto. 500.000 produtores. Entón, temos que liberarnos e temos que defender nós o noso. Con todo o respeito,
para os ecoloxistas, para os funcionarios, para os enxeñeiros de montes, pero o monte é algo tan importante que non o podemos deixar en maus de especialistas. Temos que ser nós, os que estamos nel todo o día, os que nos vai a cuestión, os que defendamos a cuestión. Moitas gracias pola súa atención. Ahora le doy la palabra a don José Manuel Reguera Pereira, que es presidente da Asociación dos Produtores dos Montes de Castroverde da Comunidade de Montes de Mirandela. Hola, boas tardes a todos. En primeiro lugar, dar as gracias a todas as persoas que participaron na organización deste acto, a todos os ponentes e tamén ao público por a súa asistencia. Eu represento aquí a Asociación de Produtores dos Montes de Castroverde, de recente creación, o cal, a día de hoxe, contamos con máis de 480 asociados, e cun obxectivo de superar os 600 asociados. O cal, estes 480 asociados, en conxunto, son propietarios de máis de 10.000 hectáreas entre particulares e comunidades de montes. De un total de unhas 17.200 hectáreas que é a superficie total do Concello de Castroverde. A nosa asociación non ten como único obxectivo defender aos propietarios que teñen ou queren ter eucaliptos nites. A nosa asociación ten outras prioridades, que é defender os propietarios dos que teñen pinos, chopos, nogueiras, carballos, castaños, setas, mel, gando, etc. Daí ven o nome de Asociación de Produtores dos Montes de Castroverde. Que imos a facer? Pois mirade, de forma seria e profesional, e como unha asociación forestal do século XXI, unha asociación flexible, libre, donde todos que formamos parte da actual xunta directiva non nos dedicamos a isto profesionalmente, nin tampouco pretendemos dedicarnos en un futuro. Nin temos intención de facelo, pero si temos moi claro cales son os obxectivos que a nosa asociación ten no sector forestal. Nosoutros queremos un sector forestal forte, ordenado, rentable e sostible. Nosoutros non apostamos por monocultivos, nin de eucaliptos, nin de pinos, nin de frondosas. Si apostamos por unha produción equilibrada e rendible para os propietarios dos nosos montes. Que parece ser que somos os que menos temos que dicir á hora de facer políticas forestales ou políticas medioambientales. Nas últimas normativas publicadas, todas son antiforestales. As políticas forestales hai que leválas equilibradamente en todo o territorio galego. Non intentar leválo con desequilibrios territoriales, porque as zonas do interior e da montaña non teñen por que ter máis privilexios que outras zonas máis desarrolladas, pero sí teñen por que ter os mismos dereitos e as mesmas obrigacións. Non queremos concellos de primeira, nin tampouco concellos de segunda. E a nosoutros, ao que é ao Concello de Castroverde, pois afétanos bastante este borrador do Real Decreto que creo que todos conocemos, donde o Concello de Castroverde saldría moi perxudicado, donde nos farían unha expropiación das nosas terras sin pagarnos nada a cambio. No Concello de Castroverde xa temos un pexón pois bastante moi restringido en canto ás plantacións. E se temos en conta as normativas que temos que cumprir, pois como o caso as longitudes vixentes ás zonas agrarias,
as protección paisaxísticas, a Red Natura, a legislación vixente nestas zonas produtoras paisaxísticas, distancias a carreteras, a cauces fluviales, e a verdade é que dá ganas de non facer nada, e que as fincas queden todas a monte, improductivo, porque a día de hoxe hai un exceso de normativas. Hai un exceso de normativas donde case se necesita un profesional para saber o que vamos a facer cas nosas fincas. Unha persona que gasta os seus aforros ou fai o seu esforzo por invertir nun terreno para unha plantación donde a 15 ou 20 anos pode ter un mínimo rendimento, que isto xenere empleo e fixe población no rural, merece, por lo menos, un respeto. E non a persecución por funcionarios públicos pagados por todos, con coches oficiales pagados por todos. Resulta fácil concluir que a Administración Forestal galega está pouco preocupada por dar resposta a todos estes problemas. Pero se nosotros, como asociación e interlocutores dos propietarios dos montes, estamos dispostos a facer propostas e toda a nosa colaboración para mellorar o sector produtor dos nosos montes. E quería facer unha reflexión. O eucalipto aporta máis diñeiro que todas as axudas públicas ao medio rural. E ainda que isto é moi forte dicilo, é onde, bueno, públicamente, pois, non é unha frase moi correcta, pero, bueno, eses datos témolos aí. E estes últimos anos de crisis no sector da carne e no sector forestal, pois moitos gandeiros salvaron a súa situación á conta de vender eucaliptos e vender pinos e á conta do sector forestal. Nosotros apostamos por uns montes ordenados, donde todos temos moito que traballar, moito que facer, desde a Administración e desde todas as asociacións con intereses diversos para conseguir un sector forestal rendible e sostible. Eu comparto as reflexións que fixo Reimúndez, igualmente as que fixo aquí don Daniel Villapol, onde estaría totalmente de acordo cas súas propostas. Espero que a Administración tome nota de todas as propostas que se fixeron hoxe aquí en día e tomen políticas axeitadas para que o noso país sea máis rico. Non teña máis nada que decir. Gracias. Moitas grazas por asustarte a tempo. Finalmente, bueno, pues le doy la palabra a doña María Concepción Blanco Montecelos como representante da Asociación de Mulleres Rurais Fonte da Só. Bueno, boas tardes a todos e a todas. Eu veño aquí como unha desas aludidas da mañá, unha persoa que vive no rural, unha muller. Quería deixar para máis tarde, pero igual é este o momento de preguntar cantos dos que están aquí teñen como negocio principal a explotación ou a cría de animais. Cantos? Pregunto, que levanten a man. Cantos dos que están aquí comparten profesión con esta muller? Outra muller? Oh, bueno, a ver, dúas ou tres. Porque para os demais non debía falar ben. E a ver se consigo falar mal. Bueno, eu son unha muller real do rural que agradezo que a Deputación xunte aquí moros e cristianos. Eu podo ser das dúas cousas. Certamente o dos castrexos e o da Feira do Queixo non nos foi nada bo para esta gorxa que ten que falar nestes momentos. Entón, como muller rural, real, frente aos urbanitas, que eu tamén veño á cidade de disfrutar,
decio esta mañá. Eu valoro moitos aspectos do medio urbán, pero son labrega de tradición familiar. Ao mellor son desas persoas que se poden chamar retornadas, non sei se encaixo ben na palabra. O mellor título é o que é tan longo que ninguén é capaz de aprender. Porque puxen o que conseguín aprender ao servizo do medio donde xuntaron os cartiños para mandarme estudiar, non? E iso non pasa moito. Por iso hai poucos retornados. Hai retornados deses que volven empregar os cartos destes que falaron aquí á miña dereita, non? Como labrega co titular dunha explotación en ecolóxico, en extensivo, aspiro a ter relevo. A ter relevo quero dicir que teño dúas mozas que estou pensando incorporar. Entón, pois eu tamén penso que non é manido dicir aquí a ver se deixo algo para os que veñen detrás, é que eu teño inmediatamente detrás. E para iso, claro, que quixera facer propostas e que ainda non me corresponde facelas a nivel técnico. Eu estou do outro lado das cousas. Non me corresponde. Pero sí que digo que teño dúas rapazas que quero que estudien e que traballen. Repito moito de que estudien, porque na miña época foi máis difícil a meus pais mandarme estudiar que nos últimos tempos. E agora estánse quedando moitos fillos de labregos, estánse quedando na casa, sin estudiar. E iso non é nada bo. Entón, vou contar un pouco o que é a experiencia destes días como labrega. Porque iso non o pode contar outra persoa. Podían contar, ao mellor, dúas outras persoas que levantaron a mão. Pero tocoume a min, representando unha asociación de mulleres rurais que case leva, bueno, unha vintena de anos aí. Estes días tuvemos que levar as vacas ao monte concentrado, onde hai concentración parcelaria, unha horiña de camiño, non pasa nada, os animais van perfectamente, son moi civilizados, como día o novel. Non pasa nada. Bueno, eu non as levaría ali. Se hai 20 anos, a política que houbo, ou a ausencia dela, non deixara plantar os agros. Eu agora estou, que son tan aficionada a crear asociacións, ou era nos meus tempos mozos, que eu agora diría que case me apetece, se hai alguén da teca por aí ao millor ainda así, hai mulleres, xa vos vin, a mí gustaríame crear unha hora de agros limpos, porque agora o noso alcalde díxonos, bueno, donde había, recordounos, isto é para todos, non é que digo ao noso alcalde, pero un xa vai ao alcalde, ao cura, etcétera. Bueno, donde había pinos, agora podense poñer eucaliptos. É dicir, donde non houbo nada de presión hai 20 anos ou 25 anos e puideron poñer pinos, agora resulta que como xa é forestal na PAC, agora xa se poden poñer eucaliptos. É dicir, que eu vou ter que seguir levando as vacas ao monte, donde teño máis problemas de ataque do lobo, claro. Efectivamente, tuvo un ataque de lobo estes días. E, despois de aí, pois foron a 8 kilómetros as vacas. Non hai problema ningún. Ali, nesa parroquia, que xa está plantadiña toda, porque non queda xente, que non me podo... Teño que controlar o tempo porque teño que responderlle ao Dence, que igual non está agora, pero escoiteino pola mañá e alguén lle pode pasalo. A 8 kilómetros dixeron, pois xa de paso, a ver se nos podes facer esta parcela, que tes aquí as vacas, os da mesma parroquia, a ver se me podes facer esta parcela, porque nós xa non nos levamos aí, e o 8 kilómetros a mí me importa, vamos. Pois vale, de paso que pazo as miñas, tamén pazo esa hectárea que tes.
pois saquei as vacas e que tuvo que facer o home? Anciñar os restos do que non comen as vacas, que son as follas, os cascallos do eucalipto e os restos. Entón, tuvo que ir a anciñar. Que pasa no meu barrio? Pois non só é que cando quedan as vacas cerca teño que soportar a falta de luz. Isto é porque non houve luces, claro, hai 25 anos. Non houve luces, nin ten trazas de... Pero, bueno, iso é das propostas. Cando quedan as vacas cerca, igual do outro lado, de algún lado non importa porque non priva sol, pero do outro sí. O pasto, sí, estará moi verde. Pero é como esas mazás que compras que non teñen cero sabor. Non o comen. Eu vou ter que ir ca desbrozadora. E o que me deu o pasto terá que ir a enciñar, pero vedes cousa ao paso. Ten que ir a enciñar os eucaliptos do veciño. E claro, isto, eu xa entendo que isto non o teñen. Esta culpa non é dos que poñen os eucaliptos. Eu iso xa o sei. Nin dos pequenos propietarios. Eu iso tamén o sei. Pero eu teño que dicir que eu quero ter relevo. E tamén é lexítimo ter a quen deixarlle habitada a miña casa. A ver se non é propiedade privada tamén. Eu sei que eles cobran e a min non me compensan. Porque cando fan as extraccións, que ademais eu non sei se é que as teñen que facer en pleno inverno para que quede, cando chega a época de abonado, queda aquilo como a un trollo que non hai quen pase. Despois cortan os pinos, can pa onde teñen que caer, con tal de que non maten a ninguén, eu xa entendo que ben, vale. Pero, se o veciño é bo, é xeneroso, ao mellor ainda me repón os arames e... Nun sitio este ano, caeu tal bicharraco que había unha estaca de cemento e quedou así. Entón, eu sei que eles cobran. E a mí non me toca nada e eu sufro as molestias igual. Eu entendo que hai moito monte. Eu, como non son técnica, non teño por que falar. Eu non lle podo dar... Eu compensaría, ou ao mellor o veciño do lado compensaría con darlle monte común. Pero claro, iso eu non sei. Ao mellor é meterse en... Vamos a outro caso concreto. Isto é o das vacas, que non se falou nada delas esta mañá. Eu se tuvera cabras falaría de cabras ou de ovellas, pero... Estou en negociacións con un veciño. O veciño vive, xa non é a primeira vez, teño negociado con 5 a vez buscando propietario. E tuvo que sair do xulgado para saber, como dicía o de Muras esta mañá, para saber, a ver por onde era. Despois se faderá a averiguación da propiedade e, bueno, neses ainda podes ser que andes. Bueno, neste caso, iso xa pasou, historia. Negociache con Madrid, con Barcelona e con o que fixo falta. Neste caso, o señor ten 10 hectáreas. Ai, pero que lugares temos que pagar? Pois, home, mira, é que me renta máis, e teñen 1000 metros en algún caso, noutro teñen 2000, polo medio de... É que me pagan o rendemento, además isto escoitei no principal bar de Friol, mira, é que contra 1000 ou 2000 euros hectárea ano de eucaliptos, a ver... Pero, e o veciño da Coruña, que me di? Claro, é que, ainda que teña 10 hectáreas, que fago con 250.000 euros na Coruña? Pouco compro. Entón, 2 minutos. Que me quede bodence. É para unha gracia. Cantos xatos son? Xatos vos de 25... Para 250.000, pois, a ver, xatos de 1000 euros, que xa teñen que ser... A ver, que xa ten que ser outra muller que me entende. 25 xatos para unha hectárea. Como se nunha hectárea me tuveras gran cantidade de cabezas. Claro. Eu xa entendo que eu iba a Cabanas. Véñenos mirar as vacas estes de Ortigueira que día que ali tuvemos que deixalo porque a 30.000 euros a hectárea. Ai, pero na miña zona tamén é caro, de 20 a 30.000 euros a hectárea. A ver, pero... Isto, non sei. Eu xa estou... Igual que vas un do alcalde, tamén miras dir un do cura.
un do cura, e agora está de moda os que somos de Friol, un do cura, porque o noso cura, polo menos, ainda di cousas acaídas con respecto a isto, que eu non estou caendo en contra dos eucaliptos. A meu avó teño un cariño especial, porque a meu avó, de quen enviuvei, tiña 11 anos do século XIX e gustabanlle moitos eucaliptos, como ornamentais e tal. Moi ben. A mí parece moi ben que se regule onde hai que plantalos, pero no medio dos agros. Agros limpos. Agros limpos. Porque non teño por que ter os corvos ali pegados... Bueno, a min gustame todos os bichos. Eu, ás veces, co coche atabou detrás dun porco teixo. Cando te aparecen, que bonitos son. Vamos... Teño unha palleira das coruxas, non está aquí o do costado do territorio, na casa viven morcegos, vamos, uns... Cuidado, non te despistes. Pero non das preces. A ver se se consensúa, que se ordene, que se consensúe. Teño que fazer unha lectura ao final, pero quería contestar ao de Desalogo, que decía, ensinou panos pola mañá. O sea, está claro que hoxe eu vin un coche tamén, nun histórico. Histórico 1958 bebede. O sea, que eu son unha tipa conservadora. El ensinou panos de papel. Eu tamén digo que eu uso panos. E con presas, vamos, eu non estou en contra de que se fagan. Se queremos facer demagoxia entre cachenas e frisonas, eu teño frisonas, e tamén teño rubia galega. Vamos, en Friol me parece que están a par, a frisona e a rubia galega, se queremos. Eu non quero separar nada demagóxica, pero tamén sei contar chistes. O Dence dicía que como se mantén o agro. Pois eu aquí estou dicindo algo de como... Eu estou falando de Mantelo, estou falando do meu avó, como se fora irlandesa, non? De como hai... Estou falando do meu avó, tamén estou falando das que quero deixar no meu sitio. Entón, como se mantén o agro? Home, facéndolle máis doada a vida, porque agora xa non se poñen panos, agora hai compresas. Entón, tamén no agro temos que mellorar, igual que melloramos na higiene, na lingua, non sei que, bueno. E aquí falouse pola mañá de que as explotacións resisten. A ver, cada vez máis, como se vai competir con esos prezos? Algo terán que dicir. Algo terán que dicir, e danme razón, mira, se me dan a razón, vistes. Non somos tan moros e cristianos. Eu, cando aceptei o convite, dixen, mira, que eu... Pedíronos que fixéramos unhas notas para despois e eu agardo podelas facer e recoller todo o que se dixo aquí pola mañá, que foi, bueno, granado. Nos agros non se poden, cachos de pinos non poden pasar a cachos de eucaliptos. Algo hai que facer. Ainda que o pexón nos halla adiante, teño que acabar, verdad? Dixeron pola mañá algunhas das medidas, a estrutura da propiedade. A ver, a estrutura da propiedade non todo pode caer nos labreus, que hai nos con máis luces e con menos, como en todos os sitios. Porque eu a mí aténdeme detrás do mostrador xente, e os que deixaron plantar isto hai 25 anos, luces, a ver, eu tamén coñezo labreus sin luces, A estrutura da propiedade, algo hai que facer. E hai que facer medidas de acompañamento públicas, decía, non? Banco de terras, etc. Bien. Como non me dá tempo a ler máis, dixeron inicialmente que era un cuarto de hora, pero pois houve que reducilo aos 10 minutos, igual que a fixo a dela ou fai a miúdo, eu tamén hai 25 anos facía cousas máis proveitosas que a plantar isto. Na miña casa arrendouse a prezos astronómicos por non ver eucaliptos ao carón. Daqueles eran pinos. Pinos. Sabes, verdad, José Ramón? Eu sobando a lama, eles cabalgando solitarios, terras en campo, prados mal feitos, algún que xa logo non se acorda de ter sido leira, gabo, artes e louca, xa logo, repito verdad, non queda que chamarlle agro. Muchas gracias. Bueno, pues vamos a pasar entonces a las intervenciones del público. Boas tardes. Son José López. Estou xubilado e teño unha pequena explotación que ten de todo. Entón, quería preguntar, xa lles quería preguntar a mañá, o que pasa que non tuve participación porque había moitas preguntas.
entonces a mellor era máis excitado por da mañá. Eu creo que aquí estamos denotando unha deficiencia moi grande en todo o que é o forestal, o agrario, e, sobre todo, sobranos moita burocracia. Burocracia no sentido de dicir, a mañá falábase de 26 asociacións que participaron aí e ainda había alguén que dicía que tiña que haber participado máis. Son unha barbaridade, para min. Eu considero que a administración é a principal responsable de todos os males que lle pasa ao campo. Porque acabaron con il. Acabaron co agro, acabaron cos montes e acabaron con todo, por unha mala política. Entón, eu pregúntolles aquí a todos os ponentes por que temos que ter tanta burocracia, por que ten que haber tantos organismos que teñan que informar sobre as plantacións, sobre o medio rural, cando realmente hai uns plans xerais de ordenación que serían os que tiñan que recoller esta materia, xa que tanto a Consellería de Medio Ambiente, a Confederación Hidrográfica, os outros organismos, poden e deben, cousa que non fan, emitir uns informes preceptivos e vinculantes que tampouco fan moitas veces sobre esta materia. Entón, se o medio rural informa un plan xeral onde se pode plantar ou non se pode plantar, onde debe ser unha zona especial para agro, e pareceme lógico que ten que haber zonas especiales para o agro, tamén ten que haber zonas especiales para o monte, que pintan despois, cando xa tiñan que haber emitido un informe e ese plan xeral teria que estar xa preparado para dicirlle ao administrado, tú podes plantar aquí o que sea, tú tes dereito a ter aquí as fincas dedicadas a prado ou a cereales ou o que che corresponda. Cousa que non se fai. Cando vai a administración, iso é unha cousa tola de todo. Porque chega un organismo e pregunta, oiga, e eu que podo facer aquí? Desde o noso punto de vista, usted pode plantar, pero ten que preguntar ali. Bueno, vas preguntar ao outro lado e dicenche, eso non o temos moi claro, habría que ir preguntarlle a súa dirección a Santiago, que eso está, pero espera que lle doulle o teléfono. E así sucesivamente. Entón, é dicir, eu creo que ese refrán que é moi antigo aquí, e que vale, e nos vale, que ovella de moitos comen os lobos, aquí pásanos o mismo. É dicir, como hai tanta burocracia, tantos organismos que moitas veces non pintan nada porque o único que sirven é para cobrar, e pagamos todos con nosos impostos. Entón, por eso non funciona o medio rural. E por moita política que fagan, e por moitos programas que dicen que van a facer, o medio rural cada día está morrendo máis. Está morto xa. Vale, gracias. Vamos a centrar las preguntas, por favor. ¿Alguien de la mañana quiere contestar? Ya que... de la mesa. Eso, ten toda a razón do mundo, é unha das nosas reivindicacións desde sempre. E cada vez está máis complicado. Hai moitos anos xa na época de gobernando Fraga, había a proposta da ventana única, que a pedíamos e que dicía que se conseguiría. Desde logo, ahora mismo, a propiedade privada en fincas pequenas é un verdadeiro problema facer unha xestión nela. Estamos totalmente de acordo. Entonces, por esa unha primeira proposta, poño que el propietario sepa, al identificar su parcela, lo que puede y no puede cultivar y gestionar en ella. Porque el aprovechamiento privado debe estar regulado, pero no intervenido. Entonces, vamos a ver, esto es un tema que lo estamos haciendo constantemente ante la Administración. Y la Xunta, por un lado, y los entes después a nivel nacional, como son Confederación Hidrográfica, como son las carreteras del Estado, como son todos esos entes, el tema de las reservas, etcétera, muchas veces hay que poner 10 planos unos de arriba de otro para saber
realmente si tienes o no tienes afectada tu finca y en qué medida. Eso es un problema que se podía solucionar hoy en día. Pero claro, si no hay ordenación y con las fincas que tenemos, ahí está el problema. Y esto es, ya digo, nos está creando un problema muy grande para la gestión, primero, y después para el aprovechamiento. Porque si tú quieres cortar una finca y posteriormente la siguiente con la mecanización, hoy no eres capaz de autorizarla sobre la marcha para poder cortarla. Entonces, eso condiciona totalmente los aprovechamientos. Juan, ¿quieres hablar sobre el tema? Sí. Vale, ¿podéis pasar el micrófono, por favor? Bueno, pois eu son funcionario, traballo na Xunta de Galicia, traballo en investigación. Creo que unha das cousas que sí que fai falta é ter información, ter datos sobre... Ahora vou a falar dunha cousa distinta da mañán. Eu tamén estou nunha comunidade de montes na Coruña, nunha directiva. Cando se iba a facer o novo plan de ordenación forestal, había que ver... Eu estuve mirando, son agrónomo, non son de montes, e dixe, hombre, aquí se me leín o anterior plan, e dixe, vamos a comprobar que o que estaba previsto no plan feito fai 20 anos corresponde cas expectativas cas cortas. Pido información á Xunta. Non había información. Como se vai a facer un plan de ordenación se non hai información dos rendementos? Dos custes por hectárea, dos desbroces. Si é tan rentable o monte, por que os montes están dando perdas? Por que a Xunta quere agora aos montes veciñais decir que teñen que pagar as súas débedas? Non son tan rentables os montes. A quen estamos engañando? Desde que quitaron as axudas para forestar, xa non se foresta pola administración que ten consorciados os montes. Entón, non nos vendan, eu non sei na Mariña, eu estou falando da Coruña, datos. Pola mañán se falaba de que para a sociedade unha hectárea de eucalipto era 900 euros, unha cousa así. Se é 900 euros e estamos dando un servicio público aos que temos as comunidades e montes, por que a Xunta nos quere quitar os montes veciñais e non ten en conta todos esos servicios ecosistémicos que está disfrutando a sociedade? Eso que sí se valoraba, os 900 euros por hectárea. Moitas gracias. Sí, con respecto aos montes veciñais, por lo que me afecta, sí, a verdade é que tes razón, hai unha falta total de información con respecto aos rendementos que ten, sobre todo a produción madeireira. Non é fácil, eu creo que foi un pouquiño a escaseza de registros que se levaron a cabo desde que fixeron as plantacións forestais. É dicir, tú non podes consultar o que costou, o que se fixo, o que fixeron no noso monte. Cando pedín as contas do convenio, a mí o único que me deron foi números, sin saber que superficie, se aplicaba ese gasto, nada, era inviable sacar cuadros resumen realmente de se o que se levaba feito hasta o momento era viable, non o hai. Realmente, desde o punto de vista madeireiro, a verdade é que tamén teño dúdas da rendibilidade dos montes, ou especificamente do que é o sector madeireiro. Porque, bueno, é unha inversión que faz inicialmente en la que tens que esperar unha serie de anos para ver se realmente é rendible. A parte que hai uns custos aí de espera que tamén habría que valorar. Por eso, bueno, que falas toda a ordenación, eu sí creo que é fundamental a ordenación, aínda que empeza agora, aínda que non teñamos moitos datos, si existen criterios suficientes para poder facer unha ordenación máis ou menos lóxica, porque en algún momento hai que empezar. En algún momento temos que empezar a ordenar e a planificar un pouquiño os usos que se van a dar.
realmente creo que o sector madeireiro por sí non é rentable. Eu creo que debe haber unha combinación, ou polo menos nós estamos ensayando con esa combinación forestal-gandeira, que decir, o noso monte non só é madeira, non o dixen, pero bueno, temos para 100 hectáreas de pastos que aproveitan os veciños. E que evidentemente para os veciños son moito máis rentables esas hectáreas de pasto que non o que perciben pola superficie forestal. Eso está clarísimo. E da superficie forestal nós estamos enfocando ou cambiando un pouquiño o tema e derivando parte desos ingresos xerados para poñer en marchas iniciativas de outro tipo. Quero dicir, que ao mellor non é que nos vayan a producir máis beneficios, por lo menos a nivel económico, pero sí o que consigues que a diversificación é que teñas diferentes produtos que tú podes consumir, que a xente ali pode consumir. Ao final é valorar o teu entorno, e que no teu entorno, que eso era o que había antes, había mel, había ovellas, había cabras, había vacas, parece que se foi reducindo un pouquiño eso, hasta que parece que xa só quedan vacas e pinos, bueno, e agora eucaliptos en boa parte do territorio. Para mí, por eso falaba un pouco de que había que diseñar un pouco unidades de xestión, que é a ordenación en sí. Ainda que non teñamos moitos datos, creo fundamental que así, para que prospere social, ambientalmente, económicamente unha zona concreta, para mí é fundamental que se aborde unha diversificación e unha multifuncionalidade. Para min, eucaliptos, si eucaliptos no, bueno, eucalipto pode ser que estea, pero non pode ser o único que estea. Ahora mesmo, evidentemente, está a industria moi formada ao redor do eucalipto, pero é que temos que traballar xa por diversificar. Non podemos pensar en aumentar as áreas de eucalipto non valorizando outro tipo de actividades que xeran emprego. Xa só xerar emprego. A mellor, na nosa comunidade non é que se xera un beneficio moito, pero coas cosas que se fan se está xerando emprego. No noso caso indirecto, probablemente nun futuro, probablemente directo. É dicir, cando diversificas, tes varios puntos de intervención, ao final o que acabas creando é valor. Ainda que non sea un valor económico propiamente para os comuneiros, neste caso, bueno, no caso que me afecta, pero si creas valor no territorio, si creas emprego e si das vida ao rural. É dicir, neso si a ordenación considero que é fundamental agora mesmo. Sí. Bueno, gustoume a frase esa de Concha, convocar a moros e cristiáns. Aquí non convocaron a moros e cristiáns, pero, bueno, está ben a frase esa histórica, senón que forestalistas en frente, non en contra agricultores e gandeiros. Xa vemos que na sala, por unhas circunstancias e por outras, os agricultores e gandeiros son minoría. Entre universitarios e forestalistas, estará a maioría, supoño. Bueno, somos moi difíciles os galegos de chegar a consensos e nesto das plantacións onde se pode plantar, onde se pode plantar, por consensos vai ser difícil. Hai que buscar medidas como normas, legislación que fai falta. A veces o produtor que lle gusta plantar en calquera lado, gustalle máis a anarquía. Cuanto menos legislación haxa, máis fácil o ten. Incluso con as legislacións, como ben dicía Ramón, en España e en Galicia somos moi dados a legislar moito, máis que ningún parlamento do resto dos países de Europa, pero despois somos os que menos as aplicamos. Aquí consiste en legislar para ter cobertas algunhas cousas da responsabilidade das administracións, pero despois non se aplica case ninguna. Eu vivo en Coruña, nacín en Ribadeo, na miña casa son produtores de leite, hai moito eucalipto, gandeiros que hai 15 anos pensaban dunha maneira e hoxe como se xubilan e os seus fillos non continúan por distintas razóns, moitas veces non porque non sexa rentable, non sexa rendible a explotación de leite, senón porque lle inculcaron que o mellor era vir á Universidade a Lugo, ou outro lado, formarse, estudiar e traballar noutra cousa que non fora no campo, porque no campo é moi sucio, no campo non pisas máis que merda, perdonen, traballas de sol a sol e despois non controlas os precios, por tanto, tes dificultades. Pero vou concretar, penso que esta introducción que é positiva. Entonces, dicía Ramón, si xa ten que haber eucalipto, hai que buscar o sitio. Claro, todo isto chegamos porque non hai ordenación do territorio.
no País Vasco non tenen eucaliptos, a renta per cápita casi duplica a de Galicia. En Francia non hai eucalipto e os gandeiros franceses tenen bastante mellor renta per cápita que os galegos. Bueno, se xa hai que convivir uns con os outros, pois temos que respetar normas. Non vale eso de deixar que as empresas entren no monte. E 2 ou 3 preguntas para concretar. Porque cando se pide un permiso para cortar o a pé dun río que depende de Aguas de Galicia ou da Confederación, tarda 3 meses en contestar para saber se podes cortar. Xa sabes que che vai contestar positivamente, porque che vai dicir, bueno, tens que ter estes cuidados e podes cortar. E despois, se son eucaliptos, tens que deixar a distancia, que controlar o rebrote para que a 5 metros ou 6, dependendo da anchura da categoría do río, e noutros a 20, non pode haber eucaliptos. Moi ben. Pero iso non se está cumplindo. Estánse deixando poñer eucaliptos despois de haber cortado e onde están os axentes que vixilan eso. Por outra parte, estánse facendo unha serie de camiños para sacar a madeira, que é necesario entrar cada vez con máquinas máis grandes, onde non hai ningún permiso de proxecto ou de permiso de impacto ambiental, fanse verdadeiras desfeitas en terrenos pendientes, como a Ponte Nova e outros sitios que son moi pendientes, fanse verdadeiras desfeitas para a erosión, para o impacto ambiental. Por qué? Porque non se pon de acordo un veciño co outro, e fanse pistas en cada unha das leiras, en vez de facer unha pista para toda a aldea, pero como solamente fai para o que corta, entonces iso non se ten en cuenta. Despois, tíranse, como dicía Concha, árboles molestando, rompendo cercas, trancando camiños. Eu de vez en cuando teño que comunicarlles aos que vixilan os ríos, a veces ás empresas, que saquen os troncos que deixaron abandonados, as ramallas, nos regos, nos regatos, porque as empresas, como dice Ramón, temos aí unha empresa que dice, facemos moi ben as cousas, deixamos os montes limpios, deixamos todo ordenado, podo sacar unha serie de fotos, solamente os 2 últimos anos, onde derriban muros históricos, onde atropellan zonas protegidas nos planeamientos que están aprobados de castros, derribando os petriles dos castros e non pasa nada. Entonces, non estou en contra dos que teñen a orientación de producir eucalipto, pero por lo menos respeten os que non tenen montes de eucaliptos, non se están respetando as distancias de plantación cando se volve a plantar. Da lei esa, xa remato, da lei 2012, dice distancias 20 metros a determinadas carreteras. Os concellos, a Diputación, a Comunidade Autónoma e Fomento non fan nin caso ás distancias que estaban recollidas, entre outras cousas, para prevenir os lumes, distancias ás carreteras, para cando venen os aires que non caen os árboles directamente nos coches. E remato, porque non se cumplen, hai algunha administración que me poda dicir, aquí xa haberá personal da Diputación, por que non se cumplen as distancias que marca esa lei? As carreteras, os concellos pasan de todo. Así eu me preocupareu de que as pistas de concentración 4 metros, as da Diputación xa cambiaron as medidas non sei cantas veces. E hai árboles plantados nos taludes pegados á cuneta cando non nos arcenes, de 3, 4, 5 anos. E a mellor dicelle que ten unhas varas das xudías. Hai un caso, un último exemplo, un caso dunhas varas das xudías pegadas ao taluz da cuneta, e veo a encargada carretera desa carretera correspondiente dicindo que as tiña que arrancar, porque se iba un coche da carretera podían ser peligrosas. E máis abaixo, a medio kilómetro, eucaliptos no arcén de 30 anos, sin exagerarvos nada, de 30 anos, e ali están. Yo creo, muchas gracias, creo que está claro. Creo que ha sido una reivindicación de todo el día, ¿no? Que la Administración cumpla con su deber. No sé si alguien quiere contestar algo más a esto, porque... Otra pregunta, por favor. Sí. Hola, boa tarde. En primeiro lugar, parabéns a Concha, porque, como a ele, 2 ou 3 caen na sala, efectivamente, eu tampouco vivo directamente da agricultura nin dos eucaliptos. Teño a sensación que isto comenzou porque houve un debate casi hai un ano en Castroverde, xa hai Castroverde aí, sobre eucaliptos sí ou non, e a partir daquelo parece que isto se estendeu, non sei que pasou, ou coincidiu ca historia toda esta da delimitación de zonas, pero é todo lamentable. Bueno, neste país é todo lamentable, en xeral,
por desgraza. Fixadevos que, sí, somos tercermundistas. Resulta que Portugal paraliza a plantación de eucalipto. Galicia ten máis, xa do doble, creo, ao mellor me equivoco en cifras, máis que a Galicia, lle o triple de territorio. En ningún país de Europa se potencia o eucalipto. Eu fun o ano pasado a Francia, tuve unha sorte, fun a Portugal, eu non vin eucalipto. Por onde eu pasei, No País Vasco non vin eucalipto, en toda a Mariña de Lugo sí. Hai anos que xa non vou polo Cantabria e polo País Vasco, pero tampouco vin eucalipto. Non sei, debemos de ser os máis inteligentes de Europa e do mundo. En primeiro lugar, esa reflexión. En segundo lugar, o veciño de Castroverde, bueno, eu ando por Castroverde, mira, se cumplira o pexón, o pouco que restringiu o pexón, incluso en zonas permite plantar onde non se debía de plantar. Se levantan nosos avós, corrennos todos a paus. En primeiro lugar, porque facer a terra, eu non son enxeñeiro nin nada, facer a terra, porque eu abonei a terra con esterco, axudei a meus pais, é centos de anos, e o que fixemos en centos de anos, desfacémolo en 50 anos. É simplemente para reflexionar. Pero mira, en Castroverde non se respetan. Os regos. Se en Castroverde se respetan os regos, non se pode plantar prácticamente en ningún sitio. Xa non digamos as estradas, camiños que temos, os castros, os cruceiros. Mira, en todo isto que che nomeo, nas croas, nos castros, en todo isto hai plantación de eucalipto. E iso hai aquí xente de Castroverde que non o pode negar. De Castroverde de outros sitios, porque é igual, o que acaba de dicir a persoa de atrás é que iso, é que desfan medorras, non saben o que é unha medorra, un castro, dalles igual, porque a xente é un palista que ven, que non ten por que sabelo, pero como se dan permisos, unha vez por ignorancia, outra vez por maldade, xa non vou pensar na maldade, vou pensar en ignorancia. E, bueno, seguimos así, e seguiremos así, non sei que máis dicir, lamentable, simplemente. Vale, muchas gracias. Sí, de Castroverde, que contesten os de Castroverde, pero oí xa varias veces, e outra vez acabo de oír agora, como somos tan parvos que aquí plantamos eucalipto cando non o plantan en ninguna parte de Europa. Hoxe tes que poder viaxar un pouco pola cornisa cantábrica, verás que sí, que en Asturias e en Cantabria sí tamén hai algo, pero hai unha explicación clarísima, é que eu estou falando da Mariña e de Ortegal, é que é a zona do planeta Terra onde mellor se dá o eucalipto. Entón, eu pregunto así inocentemente, ou somos todos uns hipócritas, por exemplo, que podemos serlo, non? Ou non queremos admitir que para os tempos de hoxe necesitamos diñeiro, necesitamos rentabilidade no monte e no rural. Vamos a ver, hai alguén que se queixe en Valencia das naranxas, ou na Rioja ou en Castela do cereal, ou en Jaén do aceite, ou o viño, canto ocupa o viño, extensións enormes. Hai alguén que protesta deso que dá diñeiro? Entón, en eso temos que ser conscientes do que é unha plantación industrial na zona que ten que ser adecuada, na zona adecuada. Eu son o primeiro que recoñezo que non se pode, que hai que respeitar as zonas agrarias, agrícolas, os pasteiros, que ten que haber para todos, que non debe haber conflicto aí, nas zonas altas, que non den outra madeira de valor, nas zonas da Mariña de Ortegal, que son as mellores do planeta para producir isto. E como vimos como se producía, por eso se produciu. Pero iso non nos debe de extrañar. Eu xa, en outras terras do interior, aí non me meto, pero estou falando da costa. E que xa oín varias veces. Pero como plantamos o eucalipto? Pero por que o plantamos? Porque os mismos australianos se quedan admirados de como se dá aquí o eucalipto globulus. E o nítens. Este outro que trouxen eu aquí unha mostra, que é o de Legatensis, o peludo. A este sí que non lle ataca ninguna enfermedade, nin gonitero, nin micosforela, nin nada. Este sí que supera todo, este sí que se adaptou ao país. Bueno, pois tomemos nota. Bueno, por alusións, pois contestarei yo a Muñiz. Eu na miña intervención en ningún momento xustifiquei de facer plantacións en zonas ilegales. Nosotros o que defendemos, de hecho, a nosa asociación, como xa manifestei na miña intervención, non é para defender aí eucaliptos. A nosa asociación está para defender os propietarios de pinares, de chopos,
de mel, de hecho, a Asociación de Produtores dos Montes de Castroverde. Non sei en ningún momento, eu na miña intervención xustifiquei que defendemos facer cousas ilegales. Non teria máis nada que decir. Bueno, eu cando antes falaba de, que eu contestar a Muñiz, pero cando antes falaba de Ortigueira e de Cabanas, é unha zona moi distinta. Eu en Cabanas, de todas maneiras, igual que na miña zona, hai cousas en común. Eu cando iba ali a unha casa donde en tempos houbo vacas. Son os xubilados os que plantan e atenden. Eu sei que as miñas amigas que me convidaban amablemente xa non coidan. E os meus veciños que plantaron hai 25 anos coidáronos. Entón foi barato, porque foi man de obra barata. Plantáronos. Agora os que veñen detrás, e desde logo os que están en Madrid, Barcelona, Málaga, eses non van saber o que poden plantar nin non poden plantar. E a administración non... Eu non entendo por que non podemos ter vantaxes fiscais os que somos cortalumes. Que paguen... Ves como non somos tan moros e cristianos? O que pasa é que hai que poñer ao frente das cousas persoas que non vayan con ese enfoque. Os que veñen detrás non van saber cultivar, non van saber coidalos. Non van saber... Algúns... É que algúns xa non plantan nada porque xa esqueceron onde tiñan terras os seus ancestros. E iso coincide con un dato que deron pola mañá. Estes son malos tratos ao territorio rural, son malos tratos. E igual que os que se lle propinan a persoas que o sufren, aquí hai que poñer recursos. Sin recursos, pois é como para a educación, para... Claro, por que nos pasan estas cousas? Porque predicamos e non damos exemplo. Eu, cando me poño de exemplo, non é porque eu sexa máis lista, pero, ao mellor, sí que teño un pouco de coherencia. Eu ainda son bautizada. Estudio, pero volvo a traballar no rural. Como dicía o cura que me bautizou, predico e dou trigo. E os que me venden agora, os que me queren vender a prezos desorbitados e que poñen como referencia eses prezos, foron víctimas, igual que a min, que eu non volvín por gusto dos meus proxenitores, pero os seus dixéronlles que non era así, obedeceron, es non era sitio para quedar. Primeiro acabaron co relevo e despois acabaron coas terras e plantáronas. Eu sempre pido que haxa cada noite, pois como se fai esa cousa dos cristiáns de vamos valorar o que fixemos, avaliar, que cando facemos actividades, sexan do tipo que sexa, tamén avaliamos, non? Como se foramos profesores co noso rabaño. E digo, que fagamos algo que me deite, sabendo que fixen algo na defensa da muller, que a muller podía ser calquer outro colectivo que necesita defensa, en contra da burocracia. Estou respondendo ao señor que dixo da burocracia. Se cada noite dixéramos, hoxe fixemos algo, os que están detrás das ventanillas, hoxe fixen algo en contra, hoxe puxen algo da miña man, non? Díxose pola mañá que o 90% estaba fora, e cada vez máis fora. Eu coñezo moitos labregos que claro que están esperando a xubilarse porque xa educaron moi ben a súa prole, non como a min, mala mai. Eu quero relevo. Pero hai nos vos que educan para que non haxa relevo, entón xa están preparando en xubilarse, xa a última década xa están pensando a ver, e por iso hai nas cooperativas, como esta que está medrando tanto, Agris, que venden eso en zonas onde non se debera. Eu non falo, pero poñenlles drogas ao alcance da man. Predicar e dar trigo. Eu xa sei que moitas veces perdemos os nervios, uns malos outros. Eu sei que os perdín, eu e o meu compañeiro tamén, en Mabegondo, porque me falaban de cousas que se fixeron hai 10 anos. Mira, as políticas que se fixeron hai 10 anos, bueno, a ver,
como se non nos cambiaran a PAC cada... Porque agora van nos valorar os que mantivemos e non nos cepillamos todo na PAC, as reservas esas ecolóxicas de 2 metros, as rochas... Agora parece que van empezar a valorar como patrimonio. Pero da hora, eu vin ali en Friol moita xente que se apuntou á moda de acabar cos penedos. Eu teño penedos e coellos, hai máis coellos. Vamos, logo non teño nada que segar ao redor. E que non nos valoran, certamente non nos valoran. Penalizábannos na PAC, veñan recortes. E eu digo que, igual que temos perdido os nervios porque escoito cousas políticas xa non o das concentracións parcelarias que saíron pola mañá, cousas que valían hai 10 anos non están desfasadas. A nós tamén nos pasa, custa, non sei. E logo, tamén me teño enfadado moito, temos perdido os nervios. O sea que, se che dan a oportunidade para dicir, perdón, pois fóisenos, non? En veterinaria, que andai así, máis número de xente que aquí, creo que a última vez foi con Crespo, eu xa non sei nin como se atreve certamente a poñerse diante. Mira, o meu compañeiro di que se só miramos o criterio economicista, pois mellor legalizar as drogas, a prostitución e tal, porque iso... Vamos. Hai que poñer cartos. Xente preparada hai, porque xa vedes, os que quedamos como últimos moicanos somos outros, verdad? Muchas gracias. Hay varias preguntas pedidas por aquí, pero antes había otras ahí atrás. Por favor, concreción, que ya no nos queda mucho. Eu son Dolores Vázquez, que son profesora na Escola Politécnica. Simplemente unha aportación ou unha reflexión con respecto a cousas que en realidade xa foron salindo ahora aquí no debate, vou a ser breve, e é con respecto ao tema da rentabilidade económica das producións de eucalipto, que parece que hai un certo consenso que é moi elevada, e eu simplemente quería puntualizar que a hora de facer as contas, hai que ter en conta cousas que xa saliron aquí, algunha delas, como non só o diñeiro en mau que che dan en ese momento por metro cúbico de madeira, o que sexa, senón o que se deixa de ganar en este momento e o que se deixa de ganar no futuro tamén en ese mesmo espacio ou no espacio cercano, no circundante. Ben, entonces, deixase de ganar, algunhas das cousas que se me ocurren, pois deixase de gañar, por exemplo, en a fixación de poboación no rural, que xa creo que xa saliu aquí bastante claro o tema, deixase de gañar tamén en outros tipos de produtos que se poden obter de esa mesma superficie, que no caso dos eucaliptais é máis difícil, en outras zonas ou en outras producións é máis fácil. Deixase de gañar tamén en outras actividades que se poden estar levando a cabo ao mesmo tempo no rural, o caso da gandeiría que nos comenta Concha, que se pode ver afectada, a actividade agraria, a caza, a pesca, porque Adolfo nos comentaba pola mañá que tamén os ríos notan eses efectos en zonas onde hai unha gran extensión de eucaliptos, os efectos de disminución dos macroinvertebrados e, polo tanto, de disminución da pesca. Deixase de ganar tamén en actividades de lecer ou en actividades relacionadas co turismo. Estou falando, por suposto, non de unha leira ou unha pequena superficie de eucalipto, sino do tema do que estamos falando hoxe aquí, que é desa gran extensión coberta por eucaliptais. Deixase de gañar tamén, entendo eu, con respecto á calidade do solo, porque, evidentemente, como xa saliu aquí, o cultivo de eucaliptos, as plantacións de eucaliptos, son un cultivo, e un cultivo con un aproveitamento bastante intensivo, con un turno de corta bastante curto. Polo tanto, todo o que se quita do solo, se se quita, se quitou. Quero dicir, esos nutrientes e esa auga que sale do solo saliron en un turno corto, polo tanto, despois hai que repoñer. E pérdese non só os nutrientes en sí, sino a materia orgánica. Hoxe en día, que estamos con todo o problema do cambio climático, con todas as axudas que hai relativas á fixación de carbono, pois os solos, a materia orgánica dos solos, é un dos principales compartimentos que acumulan carbono orgánico, e estámoslo perdendo se estamos, quero dicir, tendo unha produción intensiva, porque esa materia orgánica se degrada e se vai para producir nutrientes que despois van á madeira que sacamos. Quero dicir, non todos os bosques fixan carbono, fixa carbono un bosque, non todos os bosques, non todas as árbores fixan carbono un bosque que está moito tempo aí ese carbono, porque se o que facemos é plantar e o retiramos ao pouco tempo, pois evidentemente ese carbono se vai. E non solo a materia orgánica, se se degrada, pois tampouco queda ese carbono, claro, que se vai á atmosfera. Ben,
E, por último, bueno, aínda me quedarían máis cousas, pero penso que tamén deixaríamos de gañar un pouco en, non sei como expresalo, en debilidade económica ou social, no sentido de que a dependencia de un único sector ou de unha única producción, pois sempre é unha debilidade. Xa se viu, xa saliu aquí no sector gandeiro e en outros, porque calquera problema no mercado, pois é un problema que vai afectar moito. Claro, non é o mesmo que haxa varias produccións, que se un sector se ve afectado, pois hai outros sectores que poden tirar para diante. Ou depender de un solo, pois o problema pode ser máis grave. E non só por problemas no mercado, sino tamén por calquera outro tipo de problema ou calquera outro tipo de contingencia que afecte a esa especie en concreto, ou esas pouquiñas especies que se plantan, como, por exemplo, unha praga. Quero dicir, xa os eucaliptos teñen pragas, pero nada nos quita de que o día de mañá entren novas especies que se podan convertir en pragas e que sean todavía máis virulentas que o que hai agora. Entonces, calquera dano grave no sector, evidentemente, vai a supoñer un dano grave en xeral porque pola forte dependencia ou pola gran superficie destinada a eso. Habría máis argumentos, bueno, pero xa moitas cousas xa saliron aquí dende a mañá. Gracias. Ben, eu comparto moitas das cousas que dices porque, aínda que defendamos o eucalipto, insistimos que nos lugares adecuados e con regulación. Por suposto que non nos pastos. Pero sobre o que me dices da rentabilidade económica, ti sabes moi ben que contra ese argumento da rentabilidade económica non se pode loitar porque é moi obvio, non? En canto a que se deixe de ganar o de fixación no rural, eu non o teño claro porque hai moita xente que traballa tamén nos montes os fins de semana ou cando pode. En canto á gandeiría, á caza, pois saberás que proliferou moito o xabalí e o corzo por ali polos montes nosos da costa, e a pesca igual, e o lecer está cheo de xente que vai en bicis ao monte de excursión, para baixo, para arriba, e, sobre todo, o da biodiversidade debaixo dos Montes da Mariña. Eu convido vos que vaiades por aí, dar unha volta de vez en cando, e vexades que debaixo deses montes tamén hai sotobosque e hai todo iso. Pero sempre falache da fixación do carbono. Pergunto eu se eses millóns de eucaliptos que plantamos por ali fixan carbono, absorben carbono e, sobre todo, se producen oxígeno para a atmósfera. Ou estaban mellor os montes como estaban cando eu nacín e recordo na miña aldea de pequeno, todos rasos, sin vegetación, con 4 toxos, e incluso as poucas fragas que había en bosques de ribeira moi pouco productivas, que moitas veces teño oído que é unha das silviculturas que temos pendentes e que para iso teñen que estudar tamén os enxeñeiros e os técnicos, non? Pero, quero dicir, é moi fácil de rebatir eso que dices desde o punto de vista económico. Hai outros valores que todos apreciamos en donde, sí, nos inducirían a biodiversidade, pero no aspecto económico aí aseguroche que é irrebatible o tema dos eucaliptos. Estou falando da Mariña de Ortegal, non falo de outros sitios. Bueno, e non falo de outros sitios, vou decir unha cousa que me dá un pouco de medo decir. Na Mariña, unha hectárea produce 300 toneladas en 15 anos. Na Terra Chá, unha hectárea produce 600 toneladas en 15 anos de eucalipto nítens. Se facemos números, é moito máis rentable aínda na Terra Chá. Iso non se debía decir en público, porque a xente pode tomar mal exemplo, sabes? Pero sobre eso hai que ter cuidado. Eu digo que sí, regulación, mirar as cousas con cuidado, cada especie no seu sitio, pero que non saquemos o único que realmente é rentable económicamente para os que non se podan ocupar. Quería simplemente puntualizar que para dar rentabilidade económica, incluso prefería non o que se embolsa o propietario, que había que valorar non só o que se embolsa o que cobre o propietario, sino, por eso estou falando de esas outras cosas que son valores económicos tamén, porque se perde solo, pero claro, que non inciden directamente a ese propietario. En ese momento, se pode incidir con Vamos a ver. Agradezco, pero estamos ya en las 6:30. Teóricamente tenía que acabar. Quería contestar Daniel Villapol de la mesa. Le voy a dejar. Quedan algunos turnos pedidos por ahí. No sé si nos podemos alargar más, porque queda una hora para conclusiones. Seguimos, entonces. Vamos a ver. Hola, eu, son Hugo López.
son Hugo López, enxeñeiro de montes. Bueno, saquei aquí uns apuntes para Daniel Villapol. Bueno, penso eu que non é de recibo ver o monte solamente como unha caixa da que sacar cartos. É máis cando estamos nunhas charlas que, como ben podemos ler, área de medio ambiente ou reserva da biosfera, por exemplo. E digo isto pola frase que dixo de que, bueno, que a industria necesita e apoia toda a especie forestal que de cartos. Dios quiera que no seu día as acacias non den cartos e aproveitamento, porque senón entramos nunha ruína bastante interesante, por non dicir outra cousa. Tamén penso que está un pouco alexado da realidade, porque xa se dixo a mañá, xa é sabido por todos, que sobran estudios nos que se afirma que nun eucaliptal hai moita menos diversidade que noutros espacios forestales. Basicamente é unha plantación, non un bosque, sin querer entrar a valorar eso, non? Sobre o que dixo dos tipos, o sea, de que quen non quere mel de eucalipto, a ver, eu non teño problema por comela e máis a como, pero hai xente que, por exemplo, esa mel sí que é verdad que non a quere, por, bueno, terá os seus principios ou que queira, e o que sí que é verdade, outros espacios naturais, como, por exemplo, mel do courel, por poñer un exemplo, van a coller moito antes que dun eucaliptal, xa solo por principios. E, polo tanto, onde quería chegar eu, ao final, falando dos servicios dos ecosistemas que se falou esta mañá, gustaríame saber, bueno, que quen pagaría por beneficios ecosistémicos nunha reserva de biosfera? Pois por unha fraga ou por unha carballeira, e quen pagaría polos servicios ecosistémicos que poden chegar a aportar unhas grandes plantacións de eucalipto? Vamos a ver. Gracias pola pregunta. A miña contestación ou a miña información non foi exactamente así. Vou lela como a teño escrita e creo que lín así. Nuestro lema es hacer sostenible el mundo rural manteniendo la biodiversidad sin demonizar ninguna especie. Esa es una de las frases. Y la otra frase, como industrial, he dicho, en nuestra faceta de industrial de la madera, nos tenemos que pronunciar a favor de cualquier especie que la industria demande y su aprovechamiento sea económicamente rentable y sostenible. O sea, está contemplado la sostenibilidad. No solo que no tiene por qué ser económica sino que desde el punto de vista medioambiental, desde el punto de vista social y desde el punto de vista económico. Si no reúne esos tres requisitos, no podemos certificarla. Por tanto, nosotros necesitamos certificar nuestro producto para que realmente lo pongamos a la venta en el mercado. Por tanto, tiene que reunir todos estos requisitos. O sea, no me estoy basando en eso solo. Y después, referente al tema de... No sé si tú me habías preguntado alguna cosa más que el tema... Bueno, vamos a ver. Eso no tiene nada que ver con lo que estamos hablando porque es un cultivo, creo que hemos aclarado, que es un cultivo, que no estamos hablando de bosque, estamos hablando justamente de un cultivo de eucalipto, que lo mismo que sea de eucalipto que de cualquier otra especie, todo que sea cultivo no tiene nada que ver con el bosque a esos efectos. Nosotros no estamos, y hemos dicho, creo, aquí, todos los de la mesa, que respetamos las reglas de juego estipuladas en la última ley de montes. Por tanto, no tiene nada que ver, no podemos plantar eucalipto en donde hay especies de frondosas, no se pueden cortar las frondosas y plantar eucalipto. Está prohibido tajantemente. Y como eso, en otros lugares de protección. O sea, sabemos que la biodiversidad nunca va a ser tan amplia en un cultivo que en un bosque nativo. Eso lo tenemos muy claro. Pero eso no lo podemos afirmar, vamos, bajo todos los puntos de vista. Y quería contestar a un poco, porque coincidimos, pero al revés, en las afirmaciones. Yo tengo aquí, cuando hablo del eucalipto sí, eucalipto no, yo digo, ¿cuál es la opción si no plantan eucalipto? Porque vamos a ver,
aquí, efectivamente, yo estoy totalmente de acuerdo y así lo hemos hecho además en la reorganización de la propiedad en nuestro municipio, de que lo primero que se debe respetar son efectivamente todos los aprovechamientos que hay en la zona que no afecten, o sea, que sean en lo rural antes de la repoblación. O sea, si se ve el proyecto de ordenación del Monte de Trabada que hizo la SAT, se puede observar que todas las explotaciones agrario-ganaderas eran prioritarias antes del monte. Y han tenido la ventaja siempre de ampliar su superficie para que después el monte fue en segundo término. Todas se han priorizado. Y eso es así. Pero, ojo, todo lo que se ha plantado, yo creo que se ha plantado por los propietarios. No creo que cerca de las casas se haya plantado la administración. Han plantado los propietarios. Y es decisión de los propietarios. Y podemos estar de acuerdo o no estar de acuerdo, pero es porque han abandonado quizá, por lo que sea, por la rentabilidad, por la forma de vida, por los cambios realmente sociales que han venido, y entonces lo han plantado los propietarios. No sé a quién se lo tenemos que achacar. Entonces, yo entiendo que ahora, si eso no lo aprovechamos encima, seguirá, pongo yo, habiendo más pobreza, más despoblación, menos fijación de carbono, más incendios, más erosión y más paro en el rural, si no dejamos precisamente hacer estas cosas. Todo lo contrario, lo entiendo yo así. Porque yo, si hay alternativas, me parece muy bien. Si alguien presenta una alternativa sostenible, mejor al propietario, me parece muy bien. Pero hay pueblos hoy que la mayoría están en primero o segundo lugar el tema forestal, de su riqueza, de su aportación de riqueza, en los que se están sosteniendo precisamente por ello. Tú vas a algún pueblo del rural donde hay un solo bar para comer y si empiezas a preguntar la gente que hay allí, te encontrarás que prácticamente toda está o en plantaciones, o en cortas, o en temas del rural, o sea, del forestal. O sea, entonces, tenemos que tener las ideas claras de cómo está el tema. Y después, tampoco no estoy de acuerdo en el tema del eucalipto en el País Vasco, que se repitió 2 veces. Mucha mentira. El País Vasco tiene eucalipto y está aumentando eucalipto. Y ya se está cortando eucalipto en el País Vasco. Y en Francia, el eucalipto globulus hicieron 2 intentos y no les fue el eucalipto globulus. Yo colaboré con ello. Y no fue el eucalipto globulus y han perdido precisamente un trabajo importantísimo para conseguir el eucalipto globulus. Entonces, y las landas, no es eucalipto, pero las landas se ha repoblado todo de pino en su momento. Y bueno, esto es aquí, pero es que si andamos por Australia, Sudamérica, etcétera, etcétera, pues sabremos, Chile, etcétera, sabremos la riqueza que tienen efectivamente con el eucalipto. ¿Y cuál es la ESA? Vale. Y eso es lo que quería aclarar un poco. Vamos, nada más. Yo pediría que... Yo creo que a lo largo del día ya ha habido muchas opiniones a favor, en contra, los beneficios, los inconvenientes del eucalipto. Esta mesa era de propuestas de futuro para la gestión y además estamos ya en el tiempo de las conclusiones finales. Entonces, bueno, me gustaría que se centraran más las intervenciones en propuestas
Pero vamos, si no hay, tenemos todavía un poco más tiempo. Había antes intervenciones atrás, ¿vale? Hay aquí varias pedidas, pero hay varias pedidas antes atrás. A mí. Bueno, eu son Noemí García, son enxeñera de montes aquí como os compañeiros e bueno, na nosa empresa tamén temos un grupo de certificación forestal que non é que veña moito o asunto, pero o aclaro porque a miña intervención era sobre todo despois de coitar o comentado sobre os precios dunha gestión forestal, en concreto das plantacións de eucaliptos, os precios de unha produción, digamos, a pastos e todo comentado sobre os proxectos de ordenación, montes veciñales, entendo que convenios porque eu creo que aí se mezclaron un pouco términos. Entonces, antes de nada, tanto que estamos hablando un pouco de que necesitamos todo este tema de planificación forestal, estamos un pouco tirando pedras sobre a administración porque non están cumplindo ou controlando, mellor dito, que se cumpla o establecido na legislación. O que sí entendo é que afirmacións como que a Xunta nos quere roubar ou acabar cos montes veciñais, cando menos son, bueno, pois un pouco fortes e que non responden en absoluto á labor actual que ten a administración respecto aos montes veciñais. Bueno, empezando por aí. Continuando, porque decir tamén que, en concreto, en montes con xestión pública, en montes con convenio, non se ten absolutamente ningún dato sobre o rendemento que está sacando a produción forestal, tamén me parece bastante atrevido. E despois, para xa centrar unha pregunta e ser bastante concreta, que alguén con experiencia práctica nos comente sobre as rentabilidades nun monte veciñal en concreto, sobre unha produción de pasto e unha produción forestal productiva, tanto de piñeiro como de eucalipto, e para que vexades que non todos os que se tildan de defensores de eucalipto están en contra da multifuncionalidade do monte e do aproveitamento colectivo dun monte veciñal, pois lle cedo a palabra a José Manuel Reguera. Gracias. Bueno, eu, aparte de presentarme aquí como presidente da Asociación dos Produtores de Montes de Castroverde, son tamén o presidente de unha comunidade de montes veciñal de Mirandela, unha comunidade realmente pequena que manexamos aproximadamente sobre 80-90 hectáreas. Non somos unha comunidade como a de Carballo, con centos de hectáreas, nin cousa que se pareza. Pero, bueno, nosotros temos un proxecto de ordenación do monte, xa fai 6 ou 7 anos, donde o temos ordenado, donde máis ou menos un 20% ou un 25% témolo a pastizal, que se lles alquilou ali a 3 comuneiros, máis ou menos un 35-40% a pinos e por aí outro 35% eucaliptos. E desde logo a rentabilidade non se pode comparar. A nosa rentabilidade máis alta é o eucalipto, e non estamos na Mariña, nin estamos tampouco na Terra Chá, estamos máis ben na zona da montaña. E, bueno, non se pode comparar. A rentabilidade máis elevada é o eucalipto. E, bueno, seguido do pino. Nosotros temos alquilado as hectáreas de terreno, que temos alquiladas a 18 ou 20 hectáreas a 300 euros hectárea, que non está mal. Non está mal. Creo que está con precio casi elevado. E, sin embargo, non chega a rentabilidade que chega o... Pero, bueno, nosotros facémolo así un pouco porque tampouco, bueno, facémolo así porque, bueno, a miña vocación é esa. De hecho, aquí en todo momento non estou aquí eucaliptos. Inda que teño a experiencia de que é máis rentable. De hecho, a asociación que nosotros temos non defende só eucaliptos, defende eucaliptos, defende pinos, defende incluso os gandeiros. De hecho, a maior parte dos gandeiros son asociados nosos. Bueno, pero os números son eses. Gracias. Boas tardes, Óscar Rivas, da Asociación Galega de Custodio do Territorio. Simplemente un par de puntualizacións. A ver, é que a largo de todo o día se ve como se banalizan certos términos que me parece un pouco, bueno, que a mellor de tanto usalos ou de tanto poñerse de moda, a veces perden o seu significado, non? Por exemplo, aquí se fala de biodiversidade moi alegremente, de que os eucaliptales son biodiversos, de que hai biodiversidade debaixo dos meus eucaliptales. Biodiversidade hai en todos os lados do planeta, gracias a Dios, ou en casi todos, pero o que é irrefutable é que o que estamos comparando, e o que comparou un dos ponentes da mañá, é que os eucaliptales son dos ecosistemas menos biodiversos dos que temos en Galicia e que un cultivo con esa expansión e con esa duración no tempo, deixa de ser sostible, por moito que repitamos a palabra sostible hasta a saciedade. Non é sostible, non estou dicindo que non se plante eucalipto, pero o que non é sostible é aumentar a superficie de eucalipto ilimitadamente no territorio.
temos máis eucaliptos que bosque autóctono. Por la mañá viuse os datos. Ahora mesmo, entendo que en certas zonas de Galicia e que temos esa ventaxa competitiva da produción e que é unha alternativa, pero que 80% dun territorio, como por exemplo salía o municipio fai pouco de Foz, que regulacións pode haber aí? Dígame a mí que regulación pode haber aí cando o 80% é monoespecífico. Entón, que queremos regular? E se encima ahora todo o mundo aboga pola regulación e todos estamos de acordo en que hai que regular, por que protestamos entón porque unha parte de Galicia se dedique a un uso que non seña eucalipto? Parece que hai, entón, hai contradición. Queremos todo regular e se nos enche a boca porque hai que regular, pero nadie está disposto a ceder. E entón, temos que ceder. Si por unha parte os que pensamos que o eucalipto non é a solución tamén estamos cedendo, terán que ceder tamén a outra parte, e creo que para chegar a un consenso. Aí é onde creo que debemos empezar a ter un punto de unión. Entón, que regulación, xa que falaban de regulación, que regulación queren que non seña solo eucalipto? En Foz, tes razón. Vou dicir algo moi incorrecto. En Foz, o da eucaliptización xa está. É dicir, non se pode eucaliptizar máis. Entendes? Aí chegamos tarde, entendes? Quero dicir, aí xa está. Ahora hai que enfocalo, hai que ir derivando as cousas que non se planten ribeiras, pastos, outras cousas. Está ben, pero aí xa está a eucaliptización. É dicir, hai certas utopías que teñen a loita perdida, porque se xa está feita a eucaliptización, pois é moi difícil loitar con ela, porque ademais, outra cousiña máis, tamén con un pouco de mala uva, non? É que temos para 3 xeracións ou 4, é dicir, que nos quedan 100 anos por diante. É dicir, eso é moi difícil de cambiar. A ver se racionalmente podemos ir enfocando, pero o que xa está, xa está. Pero pagamos máis, que estamos pedindo, que non estaba máis. Non estamos dicindo que non é o eucalipto de toda Galicia. Estamos dicindo que esas zonas que se excluyan. Por ese lado, na Mariña e no Ortegal, estate tranquilo que xa non se pode máis. Xa non se pode máis. Ola, mira, chámome Breixo, son veterinario. Eu, aínda que agora traballo aquí, eu vivín 19 anos nas Rías Baixas. Me andades dicindo que na Terra Chá o eucalipto dá máis rentabilidade e todo eso. Hai que ter en conta que me estades comparando a Terra Chá con un réximen de precipitacións moito máis baixo que a Mariña e unha humedade relativa moito máis baixa. Hai que recordar que a Terra Chá ten un clima seco no Brao. Me estades comparando ca Mariña, cando igual mo deberíades comparar como, por exemplo, ca zona das Rías Baixas de Pontevedra, que é moito máis seco no Brao, e se vos desedes un paseo polas Rías Baixas e vesedes os montes como están despois de 40 ou 50 anos plantando eucaliptos, veríades que A, non é a panacea que vendedes, e B, que os problemas de incendios que hai, como se recordou antes, nos incendios do ano 2006, iso foi incontrolable. As casas queimándose literalmente por un descontrol total. E despois, pola outra banda, ahora, esos montes de Pontevedra, como se van a intentar recuperar ou darlle algún uso? Porque agora ves que son eucaliptos do grosor máis pequenos como o brazo. Despois de 4 cortas non queda nada. Non hai regatos no monte. Se a xente quere, por exemplo, intentar plantar albariño, que é o que se está intentando para recuperar os terrenos, invierte millóns de euros en que o terreno sexa medianamente fértil. Entón, sí, a rentabilidade no momento é moi boa. E despois que? Sí, sobre iso, eu non son técnico, nada que decir, pero cando falaba da Terra Chá, falaba de estribacións montañosas da Terra Chá, non da Terra Chá en sí, non? Da que coñezo eu, por a zona alta, cara ao Xistral de Samarugo, San Simón e por aí, non? En iso que dices, posiblemente teñas razón, os terreos esgótanse, sobre todo se non se fertilizan adecuadamente, e se non se invirten nutrientes, e se non lle sacamos a biomasa que necesitan, e se non se rexeneran, e se non se fai unha silvicultura sustentable. Pero se se fai unha silvicultura sustentable, posiblemente
van a seguir moito máis tempo. E na zona de Pontevedra, e na zona do Atlántico da Coruña, é que seguramente non era a estación adecuada para o eucalipto. E o tempo e as pragas van autoseleccionando as cousas, pero eso xa é outra historia. Eu desa zona non falei, estuve circunscribíndome ao que é a parte norte de Galicia. Bueno, vou intentar ser breve. Algúnas cousas que se dixeron aquí. Bueno, en primeiro lugar, digamos que percibo que en certa medida se desenfocou un pouco, é o meu punto de vista, o tema desta xornada no sentido de que está pensada para tratar o tema do eucalipto na reserva da biosfera, a súa implicación. Creo que esta mesa redonda se dedicou máis ben a plantexar as bondades, nalgún caso, do eucalipto, o que significa do punto de vista industrial. Quizás non é o enfoque máis adecuado, penso eu, para esta tal. Pola mañá as maldades. Claro, pero bueno, dito isto, vamos a ver. Primeiro, estamos de acordo que a burocracia non é boa. A falta de regulación é nefasta. Lehman Brothers no campo financiero é o exemplo evidente de que as estrategias da Escola de Chicago e compañía basadas en laissez-faire, en que cada un faga o que lle dá a gana, o único que conduce é ao caos. E no campo forestal exactamente igual. Non podemos pretender que aquí cada un no seu terreo faga o que lle dé a gana, porque iso vai contra todo o principio racional dun Estado moderno europeo. Sí, moderno europeo. Claro, se nos pretendemos instalar no terceiro mundo, no que chegan as grandes multinacionais e fan o que lle dan a gana, por exemplo, pero aquí, afortunadamente, todavía non estamos, parece ser, nese punto. Eu si lamento a falta de compromiso da sociedade co mundo rural, no sentido de que non haxa unha transferencia de renta vía impostos para que consigamos manter un rural ecolóxicamente sostible. Por exemplo, no ámbito europeo, que a política agraria común non sexa eficaz en termos de potenciar os usos, como o que decía ela, os usos agrícolas compatibles con un medio ambiente sano e saludable. Igual que a experiencia deles diversificando as explotacións, micolóxica, candeira, etc. Eso sí é de lamentar. E logo, eu creo que o gran culpable actual é a administración, non o propietario que fai o que, digamos, a súa intuición ou o seu bolsillo lle aconsella. Aquí ten que haber unha administración que sexa responsable e que regule adecuadamente a extensión, sí, a extensión de especies invasoras, exóticas, negativas e nefastas para a paisaxe e a biodiversidade galega. É unha irresponsabilidade ter na neveira un decreto de nítens dende fai non sei cantos anos amenazando que o van a sacar, e o único que fan é dar tempo a que determinadas empresas con unha política agresiva se dediquen a esparcir parches de nítens polo interior de Galicia en comarcas que teñen que buscar outras alternativas de vida que non sexa o vale todo e o nítens como única alternativa, porque insisto, pretendemos ser un país moderno, europeo, e non o vale todo, é dicir, vamos a convertirnos no reservorio europeo de eucalipto, ese é o noso destino, no medio rural. Aspiramos a iso, e a cargarnos a paisaxe e a diversidade galega. É unha verdadeira vergoña, desde o meu punto de vista, e non é culpable o propietario, que conste. ¿Queréis contestar alguno? Sí, por alusións. Sí. Só digo unha cousa, que desta administración durante 25 anos xa sabemos o que deu. Non hai que esperar nada, máis que non facer nada. A administración non se vai poder, a administración de montes, aí non se vai facer nada. Teñen que ser todos os outros entes, os propietarios, as industrias, os concellos, os que se movan. A administración mantén un inmobilismo total.
Non facer nada máis que promulgar leis e normativas e non executalas, e non traballalas. Incluso acaba de decir que son os concellos os que teñen que ir a vixiar por aí a ver se incumpren as leis para aforrar hasta a policía, non? Aforran de todo. Da administración non hai nada que esperar. Vamos a basearnos nos últimos 25 anos. Eu antes dixen que era ineficaz, quedeime cortísimo. Bueno, eu un pouco por alusións ao tema de industria, eu o que dixen antes era que a industria consume realmente o que haxa no territorio. E dixen desde o principio que empezai precisamente a industria que eu conozo inicialmente na madeira, pois non empezou con eucalipto. Hai que pensar que, por exemplo, as fábricas de eucalipto da hora, a de Ence e a de Pontevedra, eu conocinas consumindo pino totalmente as dúas, non consumían eucalipto. Foron cambiando precisamente a medida que se foi producindo o eucalipto, tanto unha como a outra. E as serras, pois, lógicamente, o mismo, se había castaño, serraban castaño, se había abedul e aliso, serraban abedul e aliso, e agora, pois, serran o que hai, que é pino e eucalipto fundamentalmente. As industrias, outra cousa, é que poden ter efectivamente, lógicamente, o seu marketing despois, e que poidan promover nas súas aproveitamentos e todo eso, lógicamente, o produto que les van consumir. Me parece razonable e reconocible. Eu non é buscar culpables, eu non me trato de buscar culpables de que os propietarios non seamos culpables ou non. O que pasa é que nunha propiedade privada será moi moderno que dirijan desde a administración, pero eso de, efectivamente, eu se teño unha propiedade privada para cultivo e me dicen que non podo poñer millo, que teño que poñer patacas, non sei se realmente iso é o correcto. Eu, desde o meu punto de vista, non, na miña propiedade privada. Entonces, outra cousa é que teña limitado un produto por as circunstancias que sean, desde o punto de vista como é o tema dos ríos ou como é o tema, que xa está legislado a eses efectos. Pero condicionarme a miña propiedade da que vou sacar un rendimiento económico, lógicamente, porque é miña propiedade, é compreina, ou heredeina, e teño que sacarlle un rendimiento. Si me dá un intercambio a administración para rentabilizar mellor, me parece perfecto. Si me cumple eso para que sea sostenible. Pero, que foi pasando no rural polo abandono? Pois, por que o abandono? Pois é por falta de rentabilidade na maioría dos casos. Efectivamente, é un abandono. Entón, claro, agora, ese condicionante que comentabas de regular agora, é de xusticia realmente que os propietarios de Castroverde teñan unha regulación e os propietarios de Ribadeo teñan outra nas súas propiedades, en propiedades iguales? Pois non o sei. A ver como podemos controlar ese tema. Non é fácil de entender que sea así o propietario de Castroverde, como el ben dixo, tenes unha culpa. É como se eu compro un coche, eu compro un coche hoxe de 250 cabalos, e mañá a Dirección Xeral de Tráfico saca unha norma que di que se prohíbe ir a máis de 80 por hora por cuestión de seguridade viaria. Entón o argumento é o mismo, non? É que eu comprei un coche de 250 cabalos e por encima de todo... Usted vai por unha vía pública, non vai por unha vía privada, Está regulada. No, hombre. Pero mire, vamos a ver, que cambio o argumento. Por ese argumento, eu podría poñer plantas de marihuana no meu terreno. No, pero vamos a ver, sí. No, que ese argumento levado ao absurdo supón que cada un no seu terreno fai o que lle dá a gana. Que non é viable ese argumento. Non é viable. Non é razonable. Siguiente intervención, por favor. Vamos a... Por favor. Manuel.
Bueno, a ver se consigo ser conciso. Vou mandar unha batería de preguntas e os que se sintan aludidos que me contesten, se poden ou se queren. Cal é a definición de biodiversidade que están manexando? Segundo, aquelas especies que non están plantadas e que salen ventureiras nos eucaliptais, en que proporción entran no mercado? Os castiñeiros, as abidueiras, as cerdeiras que nacen ventureiras por si mesmas, que non as plantou ninguén, en que proporción se lle saca algún tipo de beneficio? E por último, o señor Reguera, si ten constancia que a Rede Natura 2000 ten algunha hectárea incluída dentro do Concello de Castroverde. Gracias. Por suposto que sí. Pois non é certo. Bueno, perdón, non ten a Rede Natura, ten Está proposta para que non te cuero para a ampliación. Sí, pero non na Rede. Pero se está falando como se fora a Rede Natura. No. No, que va, pregúntale a José Manuel. Sí, no. En Montecobeiro ten aproximadamente 50 ou 60 hectáreas, está nunha proposta xa desde aí por aí 5 ou 6 anos. Isto sin micrófono, pero oímos, pero a proposta non ten valor legal. Bueno, estamos falando Dos aproveitamentos, por contestar dos aproveitamentos, realmente, vamos a ver, si nunha plantación de crecimiento rápido, pois efectivamente nacen árboles de crecimiento lento, cando se corta a de crecimiento rápido, as de crecimiento lento non tenen aproveitamento. No, un momento. Unha cousa é que non sirva para madeira e outra cousa é que realmente este ali, e salga. Ahora, que non vale para madeira, sin lugar a dudas, ou se deixa pasar o seu turno, ou é imposible, pode valer para leña, ou pode valer para biomasa, pero non, en ningún caso vai valer para madeira unha plantación de castaño, ou sea, que nazca o castaño e que se corte en 15 anos. No. No, se pode sacar para leña ou para biomasa. É único. Contesto puntualmente a pregunta. 7 euros tonelada como leña para estilar. Eu, concretamente, sempre me proveo de un camión ou dous de leña para biomasa para a casa rural onde vivo. Bueno, darlle algo, funciona ya. Bueno, podería decir moitísimas cousas, pero voume intentar centrar no que creo que ainda non se comentou, eso que me perdín algunha parte, pero bueno, me correxides ou me contestades se non se falou. Efectivamente, como decía Villapol, fai 25 anos ou por aí, non había tanto eucalipto. Por que pensa que de pronto naceu o eucalipto? Eu recordo que houve unha cantidad presupuestaria ingente que me gustaría saber, se alguén o sabe, que me diga cantos millóns se invertiron en axudas para a forestación de terras agrarias precisamente con eucalipto. Eu traballaba precisamente xestionando esas axudas a propietarios privados. Evidentemente non podo recordar aos millóns que... Bueno, pero estou falando precisamente desa época, de cando empezou precisamente a incrementarse as plantacións, sobre todo nos agros. Despois recordo precisamente, traballando en Mondoñedo, as desfeitas terribles que se fixeron ali nos agros de Mondoñedo, plantados por dúas filas de eucalipto moitas veces, porque as fincas precisamente polo minifundio non daban para máis. Entón, a mí o que me gustaría plantexar é se toda esa inversión de cartos que se fixo para fomentar a produción de eucalipto, se todos os esforzos que se fan na política, pois, por exemplo, para beneficiar a ENCE, facéndolle unha prórroga da súa instalación da fábrica en Pontevedra, se todos eses esforzos o millor en mirar para outro lado, porque eso parece que é o que sí que estamos todos de acordo, que a administración está mirando para outro lado en moitos ámbitos nos que podería facer cumprir a lei e non se está cumplindo. Si todos eses esforzos se fixeran ou se levaran facendo dende 25, 30 anos en Galicia, pero enfocados ás plantacións de frondosas, a facer unha silvicultura adecuada do carballo, do castiñeiro, de moitas outras, das cerdeiras, de moitísimas outras especies e outras producións, a situación sería a mesma que temos agora. Seguiría sendo o eucalipto o produto estrella económico de Galicia?
Evidentemente é unha resposta que posiblemente seña imposible de saber porque efectivamente é unha hipótese. Outra pregunta, outro comentario, isto máis ben é un comentario, e digo xa como ex-responsable da área de medio ambiente, fundamentalmente da reserva, que como se esforza Jesús en reseñar, é do que estamos tratando de falar, se é un territorio cos valores que a UNESCO lle deu, que lle valorou para convertirlo en reserva, é compatible con un monocultivo de eucalipto, e para intentar non ser moi beligerante contra o eucalipto, imaginemos que en vez de eucalipto fose millo, que de pronto pois toda a reserva fose millo ou fose pataca. Porque seguramente sería millo ou pataca en función das subvencións que dera a política, porque aquí levamos moito tempo dicindo que non hai política forestal e eu penso que a houbo, posiblemente fose equivocada. Eu considero que equivocada é moi escasa, non? Pero a que houbo orientounos a onde estamos. Pero non pensemos que é eucalipto, pensemos que son patacas ou que son millos. Eso é compatible con un territorio en reserva? A min dame moita pena que se este deixando, que vosotros estades dando a imaxe de que ou eucalipto ou nada para o medio rural. E nós levamos, eu concretamente, nos últimos 6 anos, nesta casa facendo traballos dende a reserva e dende o resto do territorio da provincia, pero fundamentalmente dende a reserva, poñendo en valor precisamente que hai moitísimos outros recursos no medio rural, concretamente da reserva, fundamentalmente das reservas, pero desde prácticamente toda a provincia, que están xerando moitísima riqueza e que están dando de comer a moita xente. E que son usos compatibles con moitos outros. Cando o uso do eucalipto non é compatible máis que co eucalipto. Non é eucaliptal, hai eucaliptos. Nunha explotación agraria pode haber moitísimas outras producións. Entonces, que quede claro e que vaya por diante, o decreto, o borrador de decreto, paréceme unha aberración. A intelixencia, posiblemente tamén ao territorio galego e ao territorio da provincia. Pero, por favor, non podedes decir que o eucalipto ou o medio rural se afunde, porque eu penso incluso que pode ser ao revés. Entonces, é unha reflexión. E si alguén ten o dato, me encantaría saber se alguén recorda ou pode recordar, se non será cuestión de ir a internet, a cantidad de millóns que se invertiron en este territorio galego para plantar eucaliptos nos agros en Galicia, fomentando, ao meu parecer, precisamente o abandono no que estamos hoxe en día. Contestación alguna? Eu datos non teño. Agora, o que sí sei é que a administración porcentualmente foi moito máis alto no pino que no eucalipto en cuanto ás plantacións de terras rurales. E últimamente leva moito tempo sin invertir nada, absolutamente, a administración no tema da promoción do eucalipto. Xa levamos moitos anos sin administrar. Ahora, invertiu o propietario, pero non invertiu a administración. Desde hai moitos anos no eucalipto. Non dá nada para o eucalipto e si o está dando para outro, para frondosas, para pino e para outras especies, pero para o eucalipto non. Nos montes veciñales que ela gestiona tamén maioritariamente plantou outras especies e non plantou pino, ou non plantou eucalipto. O sea, en ese aspecto a administración, a parte económica pola parte da Xunta foi desde hai moito tempo mínima. Inicialmente pode ser. Inicialmente pode ser. Sí. Inicialmente sí. Aí xa non había plantacións de eucalipto. Ese sí. Non nos liemos, por favor, hai máis preguntas por aí. Ben, eu son Belén Rodríguez de Adega. Como estamos no capítulo de propostas, creo, que estábamos nese capítulo, eu antes de facer a proposta quero indicar 3 puntos nos que creo que ao longo de todo o día estamos de acordo, tanto os de un bando como os do outro, ou moros e cristianos, como lle queiramos chamar. Hai 3 puntos fundamentais nos que tanto nós como sociedade, tanto a administración como quen nos xestiona, debe sentarse a falar e facer fincapé nestas 3 cuestións que eu creo que son fundamentais. Primeiro, non temos información a día de hoxe do que hai plantado no país. O último inventario de 2009, vímolo aí en datos, en varias presentacións, non sabemos o que hai.
Falase de estimacións, o mellor 500.000 hectáreas de eucalipto xa pode haber nos montes, pero non se sabe. Non está ordenado o país, non hai planificación, non hai plans forestais. Non se consulten nin cos propietarios, pero tampouco con outros axentes forestais. É dicir, a administración está fora de xogo e nos sufrindo as consecuencias. Pero non só os propietarios. Ademais de ecologistas, son propietaria tamén. É dicir, que nunha mesma persona se poden dar varias condicións. Vale? Nun terceiro punto, no que podemos estar moi de acordo é que tampouco se está a cumprir a lei que hai. Entón, estáse dando un escenario totalmente caótico para o futuro máis inmediato. Xa non falo para medio prazo, falo para o máis inmediato. Porque dentro de 10 anos eu podo ser unha herdeira de monte e non saber que podo facer con el. E na miña situación está a gran maioría dos galegos e galegas de hoxe en día. E eu non quero plantar eucalipto, por principio, pero teño as terras de eucalipto porque meus pais se viron abocados a plantalo. E fixáronse coas axudas estas que falaba Sonsoles, daquelas dos anos 90, nas que se axudaban para que plantarase eucalipto, pois as miñas terras están a eucalipto porque foi a política a que nos obligou a darlle ese uso ás terras. Vale? Entonces, eu penso, e desde Cousa de Raíces e desde a DEGA é o que nos propoñemos, é hora de pararse, de frenar, de sentarse a falar e de establecer unha moratoria para novas plantacións. Non sabemos o que temos. O que temos non está ordenado e non se está cumplindo a lei. Entón, eu que lle pregunto á mesa, aparte de facer esta proposta, porque ademais, como están os do outro bando, interésame máis saber a opinión deles, que é a que máis descoñezo, se se siguen permitindo novas plantacións, só atendendo a rendibilidade económica desas plantacións. Falaba antes o señor de Terras de Miño, non me acordo o seu nome, perdón. Se se planta eucalipto en Terras de Miño, a rendabilidade podría ser superior que na Mariña. Se só nos atemos ese criterio, sigamos plantando eucalipto. Pero a industria interésalle, de verdade, que se siga plantando máis eucalipto do que xa hai? Esa é a miña pregunta. Depende do mercado, para dentro de 15 ou 20 anos, que o descoñecemos, non? Mira, respondo telegráficamente por ahora. Nas directrices da revisión do Plano Forestal de Galicia, porque o Plan Forestal non se cumprirá, pero haberá aí, non é? En esas directrices, as que era coordinador Roque, explicou pola mañá, unha das cousas ás que todo o mundo chegou á conclusión é que o eucalipto desde os anos 90 non se subvenciona e que, ademais, no futuro non se vai subvencionar. A razón, xa se subvenciona el solo. Fíxate ben, a resposta. Económicamente, xa se subvenciona el solo. Non fai falta nin subvencionalo. Eso, unha resposta. Despois, o de que se potenciou indirectamente ou directamente, sí, fomos todos inducidos a unhas expectativas de mercado nos anos 70 e 80, que despois unha empresa, solo unha empresa que ten unha terminal en Pontevedra e outra en Asturias, e cotiza en Asturias, e a outra cotiza en Madrid, e esa sí que nos fixou os precios e nos puxo a andar a todos, non? A 500.000 produtores. E aí teño que coincidir que eso de Pontevedra é unha cousa dolorosa para todos os galegos, para os de Pontevedra especialmente, e que eso é absolutamente impresentable. Porque esa empresa ten conselleiros destos das portas xiratorias, sabes? Que foron conselleiros da Xunta antes ou ministros, e poden máis que o goberno, e poden máis que todos nós. Entón, ese sí que é un problema que temos todos que modificar. En canto ao que decías de cumprir a lei, eu creo que en eso estamos todos de acordo de que a Xunta ten que promulgar as leis, as normativas, consultando sempre a técnicos e non só a funcionarios iluminados, e que despois as ten que facer cumplir. Estamos todos de acordo en que as leis debían de ser igual para todos, es que se debe de facer cumplir. En canto ao da moratoria e a ese decreto, ao mellor temos que chegar, despois dun estudio consciente, á mesma conclusión que chegou Portugal con unha conxelación das plantacións hasta o ano 2030. É posible, pero que o fagan despois dun estudio
posterior, e non poñendo unha raya caprichosa e dicindo daqui para baixo sí, daqui para arriba non. Eso non é así. Entón, en principio, penso que, como tú dices, os do outro bando, eu creo que non hai dous bandos, sabes? Eso é unha guerra falsa. Porque para os que temos montes, para os que levamos toda a vida traballando nos montes, isto é un paseo militar. É un paseo militar porque nós, con o noso monte, fomos facendo sempre o que se quixo, o que se pudo invertir, etc. En eso hai moi pouca xente que nos poda decir o que teñamos que facer. A veces hai unha normativa destas absolutamente tallante, pero é unha guerra bastante falsa. Eu creo que, ademais, non hai dous bandos. Somos todos galegos, temos un territorio, temos un país que temos que defender e deixar os que veñan detrás, e debíamos de poñernos de acordo e facer un consenso entre todos. Temos xa o eucalipto, en donde o hai, vai ser moi difícil modificalo. Reconduzamos eso, reconduzamos o mellor que podamos, evitemos que se plante donde non se debe plantar, que xa a natureza che indica onde non se debe plantar, e a ver se podemos chegar a un arranxo sin que chegue o sangue ao río Miño. Desa maneira. Eu non sei se che contestei moi brevemente, pero penso que temos moitos máis puntos de contacto que de enfrentamento. No sentido de que os que teñen que tomar a decisión sobre isto non son os ecoloxistas e os que vivan nas cidades, son os silvicultores, as industrias, e o mercado, e os que están metidos na cousa. Esos son os que realmente o van a acabar decidindo. Bueno, eu son ecoloxista, pero tamén, volvo a repetir, eu son propietaria ou, quero dicir, que teño fincas tamén. É dicir, non se pode facer tampouco, así como non se pode facer dous bandos de aquí para ali, tampouco se pode separar as condicións, diferentes condicións das persoas. Ben, a miña pregunta era se a industria, por non falar de bandos, se a industria considera interesante que se sigan plantando, que se sigan facendo novas plantacións de eucalipto, tal e como está agora mesmo a situación. Porque se se siga ampliando a superficie ocupada por eucalipto, tamén pode ser un prexuízo para o propio industrial, porque lle pode baixar o prezo do eucalipto. Esa é a miña pregunta. Hai garantía de que dentro de 10, 15, 20 anos vai haber demanda para tanto eucalipto? Non hai garantía. Eu xa dixen pola mañá, non sei se pola tarde, non sei se me escoitache, que se creará unha fábrica unha fábrica só con eucalipto nítens. O mellor xa está na mente de algunha fábrica pasteira, eso. Unha fábrica só con nítens. Oxalá se poña nunha ubicación céntrica, pode ser nas Pontes ou pode ser en outro sitio por aí, e tamén fábricas de tableiros que moi pronto van a utilizar tamén o eucalipto. E tamén, aquí podería decir Villapol, laminados, madeira estrutural e outros moitos usos que ten a madeira que se pasou de turno. É dicir, que nosotros non sabemos, o malo é que non sabemos o mercado. E devolvoche a pregunta por pasiva. E sabes tú, eses carballos, eses castaños que estades rogando todos que se planten e se axuden, si van a ter mercado dentro de 60 anos? Sabes tú? Ou estás inducindo a xente a poñer algo que non vai ter mercado e que vamos a seguir consumindo como estamos facendo agora, só para leña, para queimar na caldeira da casa. Pablo, creo que había una pregunta antes ahí. Sí, fiño unha pregunta. Que facemos con ese carballo que non sabemos o mercado? Vostedes teñen industria desde hai 30, 40 anos. Teñen datos. O carballo, quen lle axudou? Quen lle creou a industria? É o que me estaba referindo eu. Agora é o momento de pensar noutras industrias, e non só nunha única. Entón, iso é o que hai que buscar. Eu non vou solucionar un problema que levamos padecendo un país inteiro durante os últimos 40, 50 anos. Nun minuto, non lle podo responder. O que temos é que buscar a solución. Vamos a ver, referente a ese tema, un pouco por alusións, o seguinte, che quería contestar un pouco. Vamos a ver, na época, hai 30 e 40 anos, en Galicia había aserradeiros que se dedicaban ao carballo e ao castaño, cantidad deles. Claro,
Hoy, pois resulta que contanse cos dedos dunha mão. Claro, é a galiña ou é o ovo? Fóronse eliminando os aserradeiros e foise eliminando a madeira, ou foise eliminando a madeira e foise aserrando. Pero, bueno, hai unha cousa que é a seguinte. Realmente, en Galicia non se fixo a silvicultura para ese tipo de árboles. Entonces, hai unha superficie altísima de roble que teóricamente tiña que haber unha produción tremenda. E resulta que se está importando madeira de roble de Estados Unidos, madeira de roble de Francia e madeira de roble de Europa, que é iso que non o vai a nadie, está pasando como madeira gallega para resulta que para despois ir porque estaba considerada a madeira gallega con gran calidad. Pero resulta que se está facendo aquí, sérrase aquí, e despois véndese, e resulta que é madeira francesa de roble, madeira de Estados Unidos e madeira de Centro Europa. Entonces, ahora mismo o problema é que, efectivamente, non hai madeira de calidad ninguna para a industria que se lle saque unha rentabilidade, que sea posible sacarlle unha rentabilidade. Os únicos últimos que se están facendo pois son as traviesas que agora están se acabando tamén, agora xa está pasando a facerse de ferro e de cemento, e non se están facendo as traviesas e todo eso. Por eso que, efectivamente, ahora que se está consumindo? Se está consumindo o que hai. Como dixen antes, a industria vai consumir aquilo que realmente se produza. Se se produce pino, seguro que se vai consumir pino. Se se produce eucalipto, vaise consumir eucalipto. E se hai máis nítens, seguro que tamén se vai consumir máis nítens. Ahora, o precio e a rentabilidade, non todas as madeiras se lle saca o produto final con un valor añadido igual. Cada un deles ten un valor añadido diferente. Entonces, se non é de calidad e non é diferencial con relación ao que hai no mercado internacional, non se lle saca a rentabilidade. O eucalipto glóbulo sácaselle moita máis rentabilidade porque hai pouco a nivel internacional e está moi preciado para moitos usos. Entón, ten un valor maior. O nítex ten un valor menor, porque, efectivamente, a rentabilidade e a madeira non é igual. Entón, eso, ahora, seguro que se conseguirá consumir. A administración ten un papel fundamental se se quere fomentar outro tipo de especies. Eu creo que, ao final, hai superficie para que todos convivamos a actividade forestal, a actividade agrícola, a actividade de produción micolóxica, de mel, apícola, todo. Hai unha superficie suficiente para que todos convivamos en armonía. Eu creo que o mensaxe que hai que lanzar hoxe é que hai que favorecer a multifuncionalidade do monte, que hai sitio e superficie para todas as producións, pero que tampouco se pode demonizar é o sector forestal. É dicir, en todas as actividades hai xente que o fai ben e xente que o fai mal. Na agricultura tamén hai xente que o fai mal. É dicir, falamos de monocultivos, falamos de danos ao medio ambiente. É dicir, eu tamén coñezo casos nos que a agricultura fai moitos danos ao medio ambiente, os ríos, cos purís, as aguas subterráneas. É dicir, que xente que o fai mal, haino en todos os lados. É dicir, ovellas negras hainas en todos os lados, pero non se pode demonizar e generalizar a que o sector forestal é malísimo, a que as empresas que se dedican a eso é malísimo, porque se está, a ver, hai que ver os datos económicos e de xeración de postos de traballo, non só económicos, e de xeración de poboación. É dicir, hai sitio para todo, hai que chegar a un consenso, o que falta é un traballo moi grande por parte de todas as administracións estatal, autonómica e provincial dos concellos en chegar a consenso. Tes explotación, porque no meu sitio, no meu barrio, non hai sitio para todos. E o compañero, é que non tiña o micro tampouco. No, pero non tiña o micro, non tiñas o micro. Non tiñas o micro, e non hai sitio para todos. Hai reality shows que veñan ao meu barrio, que se empece por esa proposta, que veñan e que sigan a tala de árboles autóctones. O que hai que facer unha ordenación correcta do territorio con capacidade para acoller a todas as diferentes actividades
Vamos a pedir la vez, por favor. Que la tenía Pablo Rabel. Y luego va Pablo y luego allí Adela. Primero Pablo, que ya lo tiene. Luego está la señora. Eu quería facer unha reflexión a costa do que se estaba dicindo. En primer lugar, a Reserva de Biosfera Terras do Miño acaba de pasar unha evaluación decenal que fai a UNESCO. A UNESCO valora dous aspectos negativos, ou contempla dous aspectos negativos nesa valoración en canto á biodiversidade. Un é a destrucción de hábitats naturais vencellados con a establecimento de parques eólicos e a outra é a superficie que está incrementándose de repoblación forestais intensivas. Evidentemente, este é un problema que está aí, que probablemente cando se volva a facer a nova evaluación decenal da reserva, pois probablemente a UNESCO non o deixe tan pasar, esta foi a primeira, normalmente na segunda son máis exixentes, e habrá que darlle unha solución de propostas, unha solución de modelos. Isto debería de ser, esta reunión, deberíamos ser capaces de ter algún tipo de propostas, pero eu, desgraciadamente, non podo contemplar que a proposta de xestión que se está facendo no Monte de Trabada ou que se está facendo na Mariña de Lugo ou a Mariña de Coruña, Ortigueira, sexa un modelo a seguir nunha reserva da biosfera. Incluso dentro da propia reserva da biosfera, Concello de Muras, acabamos de ver hace pouco como se tala a matarrasa unha carballeira con árboles de máis de 200 anos con especies protegidas a nivel da Comunidade Autónoma, a nivel do Estado español, a nivel da Xunta de Galicia, e todos mirando para arriba e cantando. Hai sitio para todo, evidentemente, cada vez vai haber sitio e vai haber máis sitio para certas cousas. A armonía está moi ben, pero primeiro a armonía que marca a lei. A lei marca unos criterios e marca unos plantexamentos. Estamos tamén falando de instrumentos de xestión. Os pexóns cada vez van a servir para menos. Na modificación última da lei do solo, todos os conceptos vencellados a ordenación forestal e ordenación agrícola se eliminaron desa lei do solo. Hemos ido hacia atrás en relación con a lei anterior. A lei actual non entra en esos aspectos. Se lo plantexa a instrumentos específicos, sexan agrícolas, forestais ou de medio ambiente. Por lo tanto, non podemos plantexar que a través dun instrumento de xestión, como pode ser un plan xeral de ordenación municipal, podamos tener un plantexamento de xestión para ese territorio. Penso que a reserva necesita ter modelos, necesitamos tener plantexamentos que busquen esa conservación da diversidade e a sostenibilidade e que sexan de exemplo para exportar a outros territorios, porque senón a reserva non tería evidentemente sentido. Gracias. Solo puntualizar que antes me cortaron, o que quería decir, cando se fomentan as frondosas... Tiene la vez ahora... É que está moi ben o fomento da plantación, pero que hai que levar despois a unha xestión activa. De nada vale plantar e deixalo sen ningún tipo de xestión. Te damos el micrófono luego. Ben, eu quería volver ao que estamos, que é a Reserva da Biosfera, e xente que está na Reserva da Biosfera. Iso debería de representar unha ventaxa, deberíamos de valorizar estarmos na Reserva da Biosfera. Entón, eu, como estamos aquí en propostas, eu quería centrarme en propostas. Unha proposta é unha xestión da Reserva da Biosfera de maneira que persoas como Concha, e vou dicir así, tan honesta, o sea, vou dicir así, teñan as súas ventaxas porque están vivindo no rural, porque están vivindo aí e porque están exercendo. Non quero dicir que outros non vivan, no rural tamén sei que Ramón tamén vive, pero están facendo... Mira, perdonádeme só un minuto. Eu vivín en Pontevedra moitos anos. Cando eu cheguei a Pontevedra, os eucaliptos medraban ali, nunha parcela do Morrazo, 48 metros cúbicos por hectárea e por ano. Non hai nada que se compare con iso. Hoxe está invalida. Hoxe está... Pasaron anos. Quer dicir, cando cheguei ali era o ano 71, 72. Eu levo peleando nisto desde aquela. Por lo tanto, imaginade si polo menos, non por letra, non polos libros, pero sí pola experiencia, sei un pouquiño de que vai. Entón, quero dicir que, como unha proposta, é que hai xente que fai solo cando traballa no rural. O solo é o máis importante, porque do solo é do que nos alimentamos todos. Entón, hai actividades que fan solo. Entón, esas actividades que fan solo deberían de ser primadas, deberían de ser valoradas. E se estamos nunha reserva da biosfera, unha das propostas sería, por exemplo, levantar de todas as frondosas que existen dentro da reserva, facer un inventario que non nos sabemos,
Quantas matas de frondosas existen na reserva? Outra proposta é, na reserva, eucalipto cero moratoria, mentras non se saiba con que contamos. Outra proposta é, e iso lle vai doer moito, a xente vou non dicir, é unha taxa ecolóxica. Porque aquí se falou de que se temos manía eucalipto, non, cando veo a pataca e matou a fame, a xente plantou pataca por todas partes, pero aprendeu enseguida que había que turnar e que non se podía plantar sempre no mesmo sitio, que había que turnala dun lado para outro para que te seguise dando. E porque estaba combinada con animais e con todo o ciclo agrícola que ven aquí funcionando desde a época dos huevos. Entón, non lle temos manía a pataca, non lle temos manía ao kiwi, non lle temos manía ás oliveiras, non lle temos manía ás cerdeiras, e non lle temos manía ao eucalipto en sí. O que non queremos é sermos un país únicamente eucaliptizado. Eu quedei asombrada que nas cabeceiras do meu río Miño e do meu río Eo este todo ocupado de eucaliptos. Cando pola mañán se plantexou isto, eu quixen responder o da Reserva da Biosfera. Pois se pode perder a Reserva da Biosfera. Pódese perder esa condición. Entón, valoricemos estar na Reserva da Biosfera, que non sexa unha carga para os paisanos, porque eu que traballo moito na ecoloxía comprobo como, ao final, estar en Rede Natura, estar non sei que, ao final é unha carga para o paisano privado, para o paisano particular. E iso non pode ser, porque acaban odiando ese tipo de cuestións. Ese tipo de cuestións teñen que revertir en favor da xente, ao contrario, ser unha ventaxe. E iso é o que deberíamos de sacar da Reserva da Biosfera, buscar os instrumentos de maneira que as persoas que vivan na aldea, agora se dice rural, eu antes decía aldea, as persoas que vivan na aldea, as persoas que fan solo coa súa actividade, me entenden o que quero dicir? Suelo, que fan suelo fértil coa súa actividade. E despois que levantemos un acta de todas as carballeiras que existen, de todas as frondosas que existen aínda, e que levantemos un plano de todas as masas que non son as frondosas. E logo, de min alguén fixo un pouco de burla pola mañán cando dixen aquelo de que o whisky máis caro do mundo utiliza os carballos galegos. Iso non me fai gracia. A min pareceme moi serio e moi importante. É dicir, volvo a dicir, que se ese imposto ecolóxico se pode aplicar precisamente para facer unha silvicultura en condicións, e volvo a reclamar o ben común, a economía do ben común, como economía da reserva da biosfera, pois entón iso pode redundar en beneficio de todos. O que estamos buscando é que redunde en beneficio de todos. Ben, esas son as miñas propostas. José Ramón Pedreira, traballo aquí na oficina agraria de Lugo. E devo confesarvos que eu ao eucalipto non lle teño ningunha manía especial. Xa que eu aos 20 anos construín con eucalipto unha palleira na miña casa. Foi a miña primeira obra de enxeñería. Xa vos imaginades, non lle teño manía particular, pero en realidade, se vamos cara a camiño de 500.000 hectáreas, a onde queremos chegar? Eso dá igual ser defensores que non ser defensores. A xente que conoce o noso país mínimamente dáse de conta que iso é unha auténtica barbaridade. Aínda que fora o cultivo ou produción forestal máis rentable que poderamos ter no país. Iso é insostible. A todas luces é insostible. Se o miramos desde o punto de vista mercantilista, economicista puro, como aquí se manifestou bastantes veces, de xeito reiterado, en realidad, se o miramos desde ese punto de vista, igual non xurden alternativas. As alternativas son cegadas polo diñeiro, como moitas máis cuestións. Entón, iso tennos que facer reflexionar. Hai aquí outra cuestión que tamén foi reiterada, os rendimentos do eucalipto en Galicia. Claro, o eucalipto é unha planta elitista, O eucalipto invade as mellores terras do noso país. Claro que as invade. En toda a costa, desde a Guardia hasta Ribadeo.
indiscutiblemente. Claro, se poñemos ese cultivo nas terras con mellor aptitude productiva, é como non vamos ter rendementos. Agora, se realmente ordenamos, claro, a mellor esas terras restrinxes para outros usos. Se restringimos a utilización de eucalipto nesas terras, ao mellor os rendimentos tamén nos cambian, non? Ao mellor todas esas rentabilidades que aquí salían, igual non son tal. É que o diñeiro non pode cegar todas as alternativas e toda a creatividade da población galega para realmente facer un país. Tamén se fixo reiterada mención ao cumprimento das leis. Obviamente é un escándalo. Nosotros, que na área na que traballamos salimos ao campo con moita regularidade, é que, ao final, co paso dos anos, un acaba coñecendo case parroquia a parroquia de todos os concellos, eu e os meus compañeiros da Oficina Agraria de Lugo estamos convencidos que nunca tanta repoblación ilegal se fixo do eucalipto como a partir da publicación da lei. Isto a nosotros é que nos desconcerta, pero en realidad isto non é feito adrede. Porque igual é para nunca aplicar a lei de montes, non? Porque efectivamente aquí falouse de que xa o feito de poñerse a aplicala hoxe en día se supón realmente un problema. Eu creo que a lei hai que cumplila, pero aínda así, tan lonxe como estamos de cumplila, tamén estou convencido que para nada é suficiente. Absolutamente para nada. Como a mesa esta trátase de propostas, eu simplemente vou as cousas máis simples, pero eu creo que debemos empezar formulando as máis simples e tratar de acadalas, porque senón estamos acostumbrados que no debate agrícola e rural que todo se convirta nunha montaña de propostas, análisis, estudos, pero todo iso pasa ao queixón. A efectividade e a aplicación en práctica diso conocemos de experiencia que é dunha efectividade moi baixa. É dicir, logo despois iso non o levamos a cabo. Entón, vamos a plantear, vamos a formular aqueles aspectos máis importantes. Eu creo que os aspectos máis importantes do eucalipto con referencia á problemática que xenera no medio parte fundamentalmente pola confusión que hai de a plantación de eucalipto invadindo terras agrarias. Galicia é unha das áreas, é unha área xeográfica de Europa enormemente productiva, pero somos das áreas xeográficas de Europa ca taxa de superficie agraria útil máis baixas de Europa. Aínda así, aquí se falou a mañán que estábamos entre as 9 rexións líderes na produción de leite en Europa, con esas taxas de superficie agraria útil. Entón, o primeiro que temos é que discernir de xeito definitivo cales son as áreas agrícolas e forestais. E cunha área sea forestada, iso non lle atribuye de ninguna maneira, non lle pode atribuir de ninguna maneira a categoría de forestal. É dicir, sin salir daqui a 10 km de Lugo, no radio de Lugo, temos cantidad de parcelas que foren repoboadas a través das axudas de terras agrarias, foren repoboadas con piñeiros fai 15 ou 20 anos. Pero é que acaso, quen entende, aínda sendo profanos, a quen se lle mete na cabeza que se monte? O que é unha área forestal? Iso non lle pode dar a categoría de área forestal e de monte. Iso é un sinsentido. Esa é a primeira cuestión que hai que ordenar. É dicir, discernir ben cal é a superficie agraria e cal é a superficie forestal. E atendendo ás aptitudes productivas do suelo. Porque aquí aparecía, puxo que, se non me equivoco, Juan, o meu compañeiro Juan, poñía aí a imaxe contrastando a fotografía aérea do ano 68, que as fotografías, entendo que son do PNOA, actuais. E resulta obvio. É dicir, a superficie agraria era enormemente máis grande. E non podemos obviar esa superficie agraria porque era agraria e debe ser agraria. Independentemente de que por circunstancias puntuais, en áreas determinadas e por razóns de despoboamento, poda ter tamén puntual e nunca definitivo un uso forestal. E a segunda cuestión, unha vez que discernamos a separación de usos de superficie agraria e a superficie forestal, aí é onde ten que entrar a ordenación. Pero a ordenación en ambos sentidos. A ordenación da área forestal e a ordenación da área agrícola, porque as dúas están en pañales. É dicir, aquí cada un fai o que lle dá a gana. E, hombre,
É fácil de entender que se eu teño unha parcela aquí en Lugo, non é igual que se a teño nunha zona de viñedo de Rías Baixas, pois ten valor diferente, ten uso diferente, eu teño que asumir que teño aí a finca, é dicir, non podo comparar a finca no Salnés que a finca, pois, en Cospeito. Están en sitios diferentes, tampouco non me vale a min, a miña casa que teño aquí en Lugo é exactamente igual que se tovera no Paseo da Castellana, pero é que non todo é igual. E aquí, ao longo de todo o día que lo vamos confundindo todas esas cuestións, debemos ser cautos a hora da terminoloxía que empregamos, porque toda esa xente que pasou por estas mesas e participou, a min dá a sensación que é xente ou que sodes persoas altamente cualificadas. E ás veces polos intereses sectoriales, mesmo dá a sensación de que non é así. E para rematar, outra proposta máis. Como se fai esa ordenación? Mira, o nivel de información que ten hoxe a población rural, de formación e información, é nefasta. Nefasta. E eu que traballo nelo, e a miña profesión, eu non me dedico a outra cousa, a que non lle resulte obvio que non ten a mínima pasión por este tema. Porque informarse de calquer cuestión hoxe dunha parcela rural, de que podo facer con ela, de como vou usar as miñas parcelas no ámbito agrario, é todo un galimatías. Se nosotros perdémonos, e somos profesionais, con todos os recursos de consulta que temos nós hoxe en día. Sin información e formación non hai posibilidade de que haxa unha participación activa. Pode haber unha participación activa, pero nunca é unha participación de cualidade. É dicir, que teña realmente calidade. Porque, se falamos da participación, sí, home, pode ser unha participación, pero pode ser unha participación docecados ou ignorantes. Entón, a información e a formación son claves, entre outras cousas, para apoiar tamén o que decía a señora Dadega, que non recordo agora o nombre, disculpe, para potenciar a economía do ben común que no rural boa falta fai. Disculpen que xa sei que excedinme demasiado. Moitas gracias a todos por escoitarme e moitas gracias a todos os que participastes. Bueno, me vais a permitir como moderador que diga algo, yo que no he dicho nada en toda la tarde, y es simplemente añadir una propuesta a alguna de las cosas que han salido aquí, que creo que puede ser interesante, y es la promoción en la zona de la reserva de la certificación forestal. La certificación forestal sería una manera, yo no sé si todo el mundo sabe lo que es la certificación forestal, es un proceso de auditoría por el cual un monte o una propiedad forestal pues, se le audita para ver si cumple una serie de normas de buena gestión. Entonces, entre esas normas que tiene que cumplir, las primeras es el cumplimiento estricto de la ley, que es una cosa que estamos reclamando, que solucionaría, yo creo, en gran parte estos problemas que estamos discutiendo. Entonces, esa certificación y esa promoción de la certificación podría ser un camino interesante. Además, creo que sí que lo comenté al principio, pero, por ejemplo, la certificación del sistema FSC incluye la reserva de un porcentaje del monte certificado para promocionar, un 10%, como mínimo, para promocionar las especies autóctonas. Entonces, bueno, creo que podría ser una propuesta también interesante. Creo que ya no tenemos tiempo para nada, entonces vamos a acabar. Muchas gracias a todos los ponentes en la mesa y a todos los que habéis participado. Eu son tamén alcalde de Fonsagrada. Tiñemos ali un obradoiro de empleo e tuve que desplazarme hasta ali precisamente porque tamén se clausuraba hoy. No obstante, fixen pola mañá, cando inauguramos esta xornada que tan demandada e tan interesante parece que foi pola intensidade e a calidade de todos os poñentes, permítanme que lles diga que, como alcalde de Fonsagrada, a tenor do escoitado a uns e a outros, que lles expoña nun momento que lles dé unhas pinceladas sobre o noso territorio. Nos pertenecemos a ese territorio que, según ese hipotético decreto que vai salir dentro de pouco tempo, pois quedamos dentro desa franxa que non pode plantar eucaliptos.
Nosotros somos un territorio amplio, somos 440 kilómetros cuadrados de territorio, dos cuales 330 son forestales. O resto pois é agropecuario dedicado a outras cousas. Nós temos en vigor, ahora mismo estamos a piques de ter en vigor, un plan de ordenación consensuado con todos os grupos políticos, pero sobre todo consensuado con toda a ciudadanía do Concello da Fonsagrada. Como lles dicía, nesa extensión, neses 283 núcleos de población que temos ahora mismo con algo de xente, pois hai opinións moi diversas, pero sobre todo hai moita xente xa maior que fixo que precisamente ese medio fose tal e como é nos días de hoy. Eu creo que na Fonsagrada naide se lle ocurre cortar as frondosas e plantar eucaliptos. Simplemente, si se lle ocurre a xente que en zonas que os eucaliptos son unha alternativa a calquera outra das cousas que se viñeron desenvolvendo no territorio hasta este momento, pois son un complemento económico importante para que a xente poda seguir vivindo no medio. Eu creo que un plan de ordenación, desde que pasa todos os filtros, desde que ten todos os informes sectoriais favorables, lle é aprobado definitivamente pola Xunta, como está a piques de ser, o que temos nos, debe ser unha ferramenta o suficientemente fuerte, o suficientemente potente, o suficientemente útil para que sea unha ferramenta de desenvolvemento de cara ao futuro, sobre todo de cara aos que no que está pensado 15-20 anos. De todas maneiras, un plan de ordenación é un documento vivo, é un documento ao que se van, como falaba un ponente fai un pouco, ou unha das persoas que interviu, que se van quitando e poñendo cousas en función da población que existe nese momento e tamén da súa edad e da súa demanda. Eu creo que despois de haber traballado durante anos para facer ese documento, traballado durante anos para consensuar con todo o mundo e, por supuesto, cos técnicos sempre presentes, un documento que foi aprobado por unanimidade naquel Concello, non sei a que ven que veña un decreto e coarte a libertad que precisamente poñemos encima da mesa cando elaboramos ese documento. Dito isto, como punto de reflexión e punto de quería deixar aquí este grau de area dun alcalde de montaña, dun alcalde do rural que viviu no rural toda a vida, que espera seguir vivindo de cara ao futuro, vou dar a palabra a cada un dos ponentes, a cada un dos moderadores, de maneira que elaboren as súas conclusións, nos digan unha serie de cousas que eles interpretan que foi o resumen desta jornada tan interesante. Moitas gracias. En primeiro lugar, de novo agradecer tamén, antes de hacer esas conclusións, á Diputación Provincial por facer esta reunión e a todos vos, evidentemente, por estar aquí e participar. Ao final da nosa primeira sesión xa habíamos un pouco adiantado cales eran as conclusións desa mesa. Se as volvo un pouco a repetir de forma moi breve. Por un lado, víamos a necesidade de cumplir, evidentemente, a legislación existente. Víamos tamén a necesidade de implantar esos distintos instrumentos de ordenación, tanto desde un ámbito da xestión forestal como de outros aspectos que inciden sobre ese territorio, como pode ser a propia conservación do medio ambiente, e que esos planes, evidentemente, ademais de ser aprobados, teñen que estar dotados e ten que haber, evidentemente, tamén un control detrás deles. E, finalmente, o habíamos considerado todos os ponentes, pois que non nos parecía na súa formulación moi axeitada o que era o decreto, decía Marei, con, e vou a copiarlle a expresión, está aí ao fondo, así que non me vai a decir que non, ou un cero que non nos parecía xugar a un límite entre un concello sí e un concello non, que hai outro tipo, evidentemente, dentro do que é o ámbito da planificación no século XXI, de decidir cales poden ser as áreas de maior capacidade, cales son áreas que non debían ter unha capacidade de acollida para determinadas especies, e, por lo tanto, non deberíamos ir a unha exclusión íntegra de territorios concretos, como sin ter máis que un límite, evidentemente, neste caso político, que é o límite dun concello. Nada máis. Moitas grazas. Bueno, pois, sin ser sendo reiterativo, primeiro
igual que di Pablo, felicitar a Deputación de Lugo por esta iniciativa, felicitar a Sonsoles, a antiga deputada, por apoiar esta iniciativa, a xestora da reserva, e insistir de que é un tema complexo e de que o primeiro paso é respetar a normativa vixente, respetar a legalidade, que a Administración faga respetar a legalidade, e, sobre todo, de cara á reserva, eu penso que temos que plantexarnos, como colectivo humán e os xestores da reserva, temos que plantexarnos o reto de conseguir, primeiro, que a reserva da biosfera Terras do Miño sexa un espello donde podamos plantexar alternativas e ofrecer alternativas ao mundo rural, como fixo nestes últimos anos de forma activa a reserva, plantexando iniciativas divulgativas, conferencias, que potencien usos compatibles coa biodiversidade, coa conservación da paisaxe e do territorio. Creo que ese é o gran reto que ten que asumir a reserva como institución, digámoslo así, para intentar ofrecer alternativas ao cultivo de eucalipto. Galicia ten moito territorio xa ocupado por eucalipto, con unha produción moi importante en zonas costeiras da provincia de Coruña, Lugo e Pontevedra, e pensamos que hai outros territorios de Galicia, sobre todo no interior de Lugo e de Ourense, actualmente libres en boa parte de eucalipto, e o gran reto, insisto, da Reserva da Biosfera, penso que debe ser ofrecer alternativas para o mundo rural, para valorizar o mundo rural, para que a xente do mundo rural cada vez sexa máis comprendida e sexa máis apoiada pola sociedade, e se fai falla que a Administración e todos nos asumamos a necesidade de facer unha transferencia de renta a través de axudas de tipo PAC, de tipo estatal, de tipo autonómico, para fixar poboación e, sobre todo, para que o mundo rural poda vivir con dignidade, con suficiencia, e a vez que consigamos manter a paisaxe e a biodiversidade de Galicia e da reserva neste caso. Muchas gracias. Bueno, yo igualmente felicitar a la Diputación por la organización de este acto. Creo que podríamos haber seguido aquí un par de horas más seguramente discutiendo. Y bueno, coincido plenamente en lo que han dicho los Pablo y Jesús, no hay mucho más que añadir. Seguramente alguna cosilla más que sí que se ha propuesto, como el actualizar el conocimiento, el inventario, ya no solo a nivel de Galicia, sino centrándonos en la reserva de qué superficie tenemos de cada tipo de vegetación. También se habló en algún caso de compensaciones, ¿por qué no aquellos propietarios que mantengan pues las especies autóctonas? Pues bueno, pues es algo que se viene hablando desde hace mucho, ¿no? Lo de las compensaciones por mantener esos servicios ecosistémicos que tendrían esas especies, pero vamos, es algo muy complicado. Yo añado de mi parte el tema de la certificación, que digo que es una oportunidad para el cumplimiento, desde luego, de la legalidad, y poco más. Me gustaría que pudiéramos concluir de esta reunión también que realmente no hay dos bandos, ¿no? Como quizás se ha dicho más por la tarde que por la mañana, ¿no? Pero realmente hay unos intereses en común y lo único que hay que hacer es tratar de conseguir agruparlos, ¿eh? Y nada más, pues muchas gracias a todos por la participación. Bueno, pues efectivamente, moitas gracias a todos os ponentes, gracias ao público en general, gracias a Sonsoles, que durante este tempo anterior pois foi encargada de organizar e poñer encima da mesa a necesidade deste debate, un debate sin lugar a dúdas que vai contribuir a que todos teñamos máis claro o que se pode facer cas nosas terras, cos nosos montes, e, por suposto, desde a miña responsabilidade como diputado de área, pois ofrecer esta Diputación de Lugo, a Diputación de todos os lucenses, para que sea ese foro no que no futuro podamos debatir, podamos consensuar e, sobre todo, podamos acordar
entre todos que é o que máis convén á nosa población en función precisamente desa diversidade que ten esta provincia. Así que nada máis, buenas tardes a todos e muchísimas gracias.